Alex, ¿cómo vas? Listo, estamos. Pues secretario, cuando diga. Pues por mi parte, adelante. Moi ben. Boas tardes, damos comenzo ao pleno ordinario deste 25 de xaneiro que para tratar os seguintes puntos da orde do día empezamos polo primeiro punto que é a aprobación da acta da sesión anterior. Nesta ocasión non hai acta. Non hai actas. Non hai borrador, non. Vale, gracias. Por lo tanto, pasamos ao seguinte punto. Actividade de control. Dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria. Dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria. Ademais, dou conta ao pleno da concesión da subvención en cultura da Deputación de Pontevedra, Plan Concellos Liña 2, e ademais expediente 2460/2019 de acción de conta ao pleno da concesión de subvencións da Deputación de Provincial Plan Concellos Liña 1. Pasamos pois xa á parte resolutiva e en ela temos no primeiro punto expediente 166/2021, proposición de recoñecemento extrajudicial de crédito 1/21. Como non tivemos comisión informativa, é unha proposición non dictaminada, polo tanto, primeiro temos que proceder a votar a incorporación da mesma na orde do día, e despois proceder ao seu debate. Así pois, votos a favor da incorporación, apuntamos a cámara o máximo posible, por favor, para que o secretario poda ver. Sí, unanimidade, correcto. De acordo. Queda incorporada, polo tanto, proposición de recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, estamos a falar que temos que facer este recoñecemento, teñen todos a información, un recoñecemento extrajudicial de crédito que ten o importe, perdón que estou abrindo ahora mismo o documento, ten un importe de 116.000... Sí. 127.147,32. Vale, é que estou mirando outro. Vale, perdón, pois o acaba de dicir a interventora, 127.000 euros. Bueno, é que estaba agora aquí con... Bien. Bueno, pois como ben acaba de dicir a interventora, 127.000 euros que corresponden principalmente, e non principalmente, corresponden a unha serie de facturas do Servicio de Asistencia a Domicilio do ano 2020 que temos que recoñecer en este exercicio 2021 contra o orzamento prorrogado en esta partida que temos unha partida que no orzamento 2020 está en torno aos 450.000 euros e, como digo, debido ao que o ano pasado rematou a situación contractual coa empresa que está concesionaria que está desenvolvendo a actuación, dada a situación do COVID que tuvemos todo o ano pasado. Estamos ahora preparando o procedimento para sacar a concurso unha nova concesión. Iso significou, ademais, bueno, pois ter que negociar unhas novas condicións, dado que o noso contrato establecía un coste hora de 12,90 euros e agora estamos pagando IBE incluído, estamos pagando no Concello de Grove 16,20 euros. IBE incluído porque, como ben saben, o Concello de Grove sempre paga, incorpora o IVA ao coste final, xa que non somos suxeitos pasivos do IBE, polo menos en esta área. Así pois, 127.000 euros, que lóxicamente son 127.000 euros que vamos a ter que incorporar a maiores no orzamento 2021. Ademais das horas recoñecidas a maiores xa
para este ano 2021 e sumado todo isto ao coste hora que tal como se está o mercado e tal como están as concesións en diferentes concellos, este ano pode estar entre 18 e 20 euros. Así pois, con este recoñecemento extrajudicial de crédito, acometemos, digamos, o exceso de gasto do ano pasado do Servicio de Asistencia a Domicilio e para este ano 2021 creo que todos podemos entender, empezamos con menos 127.000 euros menos na partida, como dicía antes, vamos a ter que incrementala nesa cuantía, vamos a ter que incrementala no importe que suba o coste hora e, ademais, no total das horas que este mismo ano se recoñecían. Económicamente, isto é un problema a nivel orzamentario no Concello do Grove, porque nos obriga a encaixar unha cantidade que, sumada con esta, nos pode chegar a unha variación respecto ao ano anterior de máis de 350.000 euros. Se ademais sumamos as horas que se dan por libre concorrencia. Polo tanto, é unha situación que económicamente nos vai a ter e nos vai obrigar, desde logo, a axustar determinadas partidas e, desde logo, ten un difícil encaixe económico, polo tanto, resulta unha situación que temos que acometer, pero que, desde logo, a día de hoxe xenera problemas económicos de desequilibrio en canto a ingresos e gastos e, sobre todo, en desequilibrio en que ten que ver en toda esta partida de política social. Ben, traemos, polo tanto, este recoñecemento extrajudicial de crédito a pleno e esperemos que todos os grupos da oposición que participan neste pleno podan entender esta situación e, desde logo, apoyen favorablemente este recoñecemento extrajudicial que hoxe traemos a este pleno. Abrimos turno de intervencións. Ten xa pedido a palabra o señor Otero de Esquerda Unida. Poden pedir a palabra ou a través da pantalla ou a través do sistema de streaming que estamos xestionando. Bueno, por lo tanto, señor Otero, ten a palabra. Ben, boas tardes, noites a todas e todos. Bueno, parecenos increíble que despois de casi non, de 2 meses sin pleno, aparezcamos hoxe aquí cun asunto económico no que ni siquiera tivemos comisión de contas para explicarnos por que este asunto, non? Non entendemos que un orzamento aprobado a mes de novembro, a principios de novembro do 2020, supoña agora unha modificación de crédito por uns gastos de finais de anos. O sea, isto demostra que aquel orzamento non era nin real, nin era un orzamento con incluso previsión para o 2021, e incluso, temos que equivocámonos cando dixemos que era un orzamento de cadrar números, porque hasta nin eso, hasta nin se cadraron os números, porque isto demostra que non contemplaban este gasto, a sabedores de que terminaba o servicio, como acaba de dicir, e que podrían surgir estes gastos. O sea, non entendo a que ven esta modificación. Non nos vamos a estender máis, porque xa caen polo seu propio peso con esta situación. Principio do 2021, primeira modificación de crédito, xa se ve que non teñen unha boa xestión económica nin de goberno. Si ben sabemos que somos conscientes de que o traballo é realizado, hai que pagalo, vamos a absternos como, lógicamente, demostrando que queremos que se paguen as facturas, pero tamén como reprimenda ao goberno por chegarnos a día de hoxe con esta modificación de crédito. Nada máis. Moi ben, gracias. Señor Outeiro. Sí, nos tamén temos que decir que efectivamente estamos de acordo con este gasto, pero non estamos de acordo co desgoberno que hai no Concello do Grove. Non estamos de acordo con este desgoberno que, como ben se dixo o compañero anteriormente, ven de aprobar un orzamento, ou mellor dite, un balance de contas a final do 2020 que hasta non saben nin facer
e veñen no primer pleno que se presenta a meter pola porta de atrás unha serie de custos que pola súa incompetencia non iban dentro do orzamento do 2020. Unha serie de custos que, efectivamente, esta modificación de crédito pois non pasou pola comisión informativa, non convocou a comisión informativa, o informe de intervención que ten un reparo contra este custo nos chega o venres á noite, polo tanto, hasta estalle roubando a oposición a información fundamental para comparecer nun pleno, pois estalle roubando aos representantes dos seus veciños pois ter a información para tomar as decisións adecuadas, e nos gustaría pois saber por que actúa así este desgoberno que está padecendo o Grove e por que non fixeron as cousas en tempo e forma, por que 2 meses sin pleno e este goberno non é capaz de traer nada a pleno e por eso supostamente non convoca a Comisión Informativa Xeral e por que é a oposición a que ten que facer propostas, porque parece que esta maioría absoluta ten paralizado as propostas para os plenos. Por lo tanto, nos gustaría saber por que se trae isto deste xeito e si no propio informe da interventora onde di que previamente o asunto deberá someterse a ditame da Comisión Informativa de Contas en este caso, si por que non se fixo esa comisión habendo isto para esa comisión. E tamén decir que o noso voto vai a ser o de abstención porque non podemos votar a favor das tropelías que se dedica a realizar este desgoberno que padecemos. Nada máis. Sí, señora Castro. Boas noites. Bueno, pola parte do Partido Popular, pois decirlle tamén que estamos realmente sorprendidos que despois de 2 meses paralizados sin plenos, que vostede se lle ocurrise agora mesmo pois traer esta proposta aquí ao pleno sin dar oportunidade tamén a todos os grupos da oposición para poder analizar en detalle todo isto. E ademais, vendo isto, nos surden moitas dúdas. Algunhas xa as contestou vostede na súa exposición, señor alcalde, que unha delas era canto nos custaba o Concello, o canto nos estaba costando agora o Concello a hora de servicio de axuda no fogar, pero seguimos tendo outras dúdas no tinteiro que espero que me responda nesta súa intervención, na seguinte, que porque non teño claro, no presupuesto tiñamos unha partida asignada para estos 150.000 euros, non o entendín mal, con estos 127.000 a maiores, vostede o que pretende para o seguinte presuposto, o sea, para o seguinte orzamento, o seguinte ano, é incrementalo en, digamos, nese custo, non? O sea, entendo que serían, en lugar de 450.000 euros, serían 577.000 euros. Corríxame na súa intervención se me equivoco e mo aclara. E tamén tiñamos, bueno, pois, certas dúbidas de que foi o que pasou ata o de agora, porque non vostede, bueno, pois pon o que é o COVID como punto importante por non levar a cabo a renovación do contrato da empresa, pero o que nos sorprende realmente é que vostedes se desen conta agora para traer esta modificación de crédito, se desen conta agora mesmo, precisamente, encima non nos hayan dado a oportunidade de poder solventar todas as nosas dúbidas nesa comisión informativa que necesitamos ao fin e ao cabo, porque se nos presentan efectivamente dun día para outro con todas estas historias e a verdade é que, bueno, non sei, supoño que será legal facer isto, pero bueno, temos as nosas dúbidas ao respecto. Entón, lle agradecería francamente que me diga eso, si realmente a proposta se vai a sumar aos 577.000 euros e tamén cantas horas estamos adicando en total no noso concello a este servicio, porque o do precio da hora xa mo contestou.
Nada máis, moitas gracias. Perdón, a última era cantas... Cantas horas estamos pagando en total? É dicir, vostede contesta 16 euros a hora, pero sí que nos gustaría saber cantas horas totais dedicamos a este servicio. Moi ben. Bueno, non é de extrañar que no primeiro pleno que temos, de feito, levamos 2 meses en pleno, pois cando hai que acordar un recoñecemento extrajudicial de crédito, pois se trae aquí ahora a este pleno. Ten toda a lógica do mundo. Además, se leva ahora en base a unha decisión tomada, certo é que con certa urxencia, bueno, porque a empresa que está ofrecendo este servizo nos trasladou unha serie de facturas. Certo é que ao largo de todos os meses do ano pasado o concelleiro delegado de Asuntos Sociales, Quito Parada, estuvo negociando coa empresa porque o ano pasado máis horas e, ademais, como decía, como o custe hora leva xa moito tempo sin modificarse, pois se estuvo negociando, cuestión que tamén xa viña arrastrada incluso do ano 2019. Certo é que ao final, bueno, pois o servicio vai incorporando horas en base á xunta as que vai recoñecendo e nos atopamos, bueno, pois agora con unha cantidade que non estaba orzamentada no presuposto 2020. Polo tanto, dito isto, non é que este ano 2021 teñamos que incorporar 127.000 máis 450.000, é que temos que incorporar moitos máis cartos. Tanto é así que a partida para atender os gastos de asistencia a domicilio, que aquí no Grove se dan en dúas modalidades, unha é a de dependencia, que é a maioritaria, e ora lles pasarei os datos, e a de libre concurrencia. Entre estes dous servizos, o Concello do Grove este ano vai ter que orzamentar en torno aos 970.000 euros. Estamos sempre falando unha previsión, porque o que sí é certo que non sabemos cal vai ser o precio hora que vamos ter que pagar por este ano 2021. E por qué? Como decía, estamos en un proceso de sacar a concurso a concesión deste servizo e vemos que en outros concellos o precio está entre os 18 e 20 euros. Aquí no Grove estamos pagando en torno, IVA incluído, sempre falo de IVA incluído, un coste medio ano 2020 de 16,40 euros, o que significa que posiblemente xa vamos a pagar 2 euros máis. Ademais, este ano a Xunta de Galicia ten reconocido ata o momento 7.548 horas máis o ano 2021. Así pois, este ano vamos a dar un total en servizo de asistencia a domicilio en dependencia 48.204 horas. 48.204 horas. Para que se fagan unha idea de tal como está crecendo este servizo. No ano 2019 se tiñan recoñecido no Grove 34.000 horas, 34. No ano 2020 se tiñan reconocido 40.656, o sea, xa 6.000 horas máis, e para este ano temos 48.204, 7.500 respecto ao 2020, 14.000 horas máis respecto ao 2019. Cal é o problema de todo isto? O problema que nos xenera é que, en termos económicos, como decía antes, isto supón que o Concello do Grove, donde o ano pasado aportaba 137.000 euros para cubrir a parte de asistencia a domicilio, 137.000 euros, este ano vai ter que aportar 290.000. Por que? Porque o coste hora se financia por 3 vías, co sistema que está implantado ahora mismo. 3 vías. Unha, aportación da Xunta de Galicia, que é constante desde o ano 2010, é constante. E son 9,70 euros. Independientemente do coste que teña a hora de servicio, a Xunta pon sempre o mismo, 9,70 euros.
Os usuarios, os que pagan, que non todos pagan, porque eso vai por renda, aportan como máximo 2 euros por hora, polo tanto podemos sumar 9,70 máis 2 euros, 11,70, e todos eses cartos hasta os 18 ou hasta os 16,40 que pagamos actualmente, o ano 2020, tenos que aportar o Concello do Grove. No ano 2010, entre o que aportaba a Xunta de Galicia e o que aportaban os usuarios, se cubría o 95% do coste. O 95% do coste era subvencionado pola Xunta de Galicia e a aportación que facían os usuarios do ano 2010. Como decía, a Xunta de Galicia sigue pagando o mismo desde o ano 2010, pero o número de horas son maiores e o coste hora é maior. E, polo tanto, esa diferencia, quen está asumindo? O Concello do Grove. Así, o ano pasado, a Xunta de Galicia asumía o 61% do coste hora, os usuarios o 17% e o Concello o 21%. Este ano 2021, con os datos que estamos manexando, a Xunta de Galicia vai financiar o 53% do coste total, o sea, moito menos que o ano pasado, do 61 pasa ao 53%, os usuarios mantéñense no 11-12% e o Concello do Grove, se o ano 2020 financiaba o 21% do coste, este ano vamos a financiar o 33% do coste. Como lles decía ao principio, é unha cuestión económica importante para o Concello do Grove, porque solamente polo servicio de asistencia a domicilio, pola dependencia, o Concello do Grove ten que aportar 153.000 euros máis. 153.000 euros máis. Se lle sumamos os 106.000, 100.000 euros que temos que aportar por libre concurrencia, que se financia prácticamente o 100% ou 90% o Concello do Grove, pois de libre concurrencia, pois este ano vamos a ter, como lles decía antes, 370.000 euros máis para o orzamento. E ademais, dos 127.000 que estamos reconhecendo hoxe. Creo que podemos todos coincidir, os que estamos aquí presentes, que isto é un problema. E é un problema serio a nivel municipal e a nivel orzamentario municipal. Un problema que vamos a ter que acometer co orzamento 2021, que vamos a intentar ver como podemos solventalo e financialo, pero desde logo sí que é un problema serio. Porque, como digo, quen está asumindo todos os incrementos desde fai 10 anos é o Concello do Grove, e iso vai contra o orzamento municipal. De aí, decía ao principio, e ademais todos deben saber, que entendo que así é, o servicio da dependencia, a lei da dependencia, no seu orixe, estaba estipulado que era un servizo que financiarían Goberno Central, Xunta de Galicia e usuarios. En ningún momento falouse dos concellos, en ningún momento falouse dos municipios. A realidade é que xa no 2020, neste 2021, máis do 33% deste coste vamos ter que asumir a nivel municipal, cando é, como digo, un servicio que financeiramente non temos que financiar os concellos. Por iso, o meu traslado de que realmente, ahora mismo, encaixar estes números no orzamento vai a ser, pois desde logo, unha tarefa importante para ver como encaixamos, porque isto, dado como van a ir os ingresos este ano, lóxicamente non vai quedar outra que restar gastos en outras partidas e en outras áreas, porque desde logo non esperamos máis axuda por parte da Xunta de Galicia, cando, insisto, debería ser un servicio que tiña que estar financiado fundamental e principalmente pola Xunta de Galicia e polo Goberno do Estado.
isto non está acontecendo así, e ahora nos vemos en esta tesitura. Por lo tanto, a maiores de todos estes costes que lle acabo de dicir, temos que incorporar os 127.000 que ahora estamos aprobando e que desde logo temos que encaixar porque xa van a ir contra o orzamento que se aprobe en este ano 2021. Ben, intervencións. Señor Otero. Ben, nada, volver a repetir que en lógica tiñan que ter contemplada esta situación para incluir no orzamento 2019, perdón, 2020, e non virnos agora con esta modificación de crédito. Volvemos a insistir que vamos a absternos porque consideramos que hai que pagalo, como é lógico. Indicarlle que se a lei de dependencia di que ten que estar subvencionado por Xunta, Estado e usuarios, pois habrá que petar nas portas que hai que petar para que se cumpra esa lei. Lamentarse agora non é a solución. Agora sí, hai que asumilo. Terá que ver cales son as prioridades. Nós sabemos cales son. Si é este servicio ou non. Nós sabemos que este servicio prioritario, non sei se entra dentro da vosa prioridades ou non. Pero habrá que buscar o financiamento e habrá que quitarlo do que non sea prioritario. Nada máis. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí. Ahora. Sí, ahora. Sí, sí. Vale. Ben, nos antes lanzamos varias preguntas e non se nos contestou a ninguna. Vexo que efectivamente trae moi ben preparado toda a historia destes custos, de como se foi, como a Xunta de Galiza foi escapando do compromiso de financiamento, como o Estado tampouco está nin se lle espera, e como, pois, efectivamente, o Concello, pois, ano a ano, pois, vai aumentando. Entón, se sabía todo isto, volvo a preguntar, como non foi incluído no orzamento recén aprobado en novembro, como este custo non foi a Comisión de Contas e como se nos convoca un pleno donde vai anexo a esta proposta de alcaldía un reparo de intervención e ese reparo de intervención que ten, curiosamente, a mesma data da convocatoria do pleno, pois non se nos comunica hasta o venres pola noite. Se iso non é intentar dificultar e sustraer pois a tarefa dos representantes dos veciños deste Concello, dígame o que é. Entón, pedimos esas explicacións. E por que, despois de 2 meses sen pleno, este goberno en maioría non é capaz, na situación na que estamos, de traer propostas para o pleno. Como é capaz de convocar un pleno sin comisións. E, ademais, un dos puntos donde obrigatoriamente no propio reparo de intervención di que ten que pasar obrigatoriamente pola comisión informativa. Por lo tanto, non nos contestou a nada deso. Por favor, contéstenos ao que se lle pide. Gracias. Señora Castro. Sí. Mire, señor Cacabelos, a verdade é que en base á súa exposición seguen sin cuadrarme as contas, porque vostede dice que este ano, non este que entra, sino o 20 pasado, tiña asignadas 40.656 horas para o Grove, non entendo por que puxeron unha partida de 450.000 euros, porque se dividimos unha cousa, os 450.000 euros entre 16 euros a hora, nos dan bastantes menos horas cada as que vostede dice que ten asignadas. Nos dan exactamente 28.000 horas. Entón, pregunto eu, que pasa con esas 12.500 horas a maiores que ten asignada a Xunta, non nas están utilizando ou non nas viñeron utilizando ata agora? Non me saen os cálculos, señor Cacabelos. E despois, me molesta que nun tema como este, que a verdade que é un tema moi dramático,
que nos debe dar que pensar que vostede siga outra vez co tema da Xunta e se olvide de mencionar certas cousas ou non diga deliberadamente. É certo que a Xunta ven poñendo nos últimos anos 9,70 euros a hora, pero olvídase o pequeno detalle de decir que desos 9,70 hai un 76% que o financia a Xunta e un 24% que o financia o Goberno Central, cando realmente debería ser o 50% cada un. Entón, si solamente o Goberno Central puxera o mesmo que pon a Xunta, tal e como establece a Lei de Dependencia, é dicir, 9,70 a Xunta e 9,70 o Goberno Central, pois xa estaríamos en torno aos 19,40 euros a hora, que perfectamente lle podía subvencionar a partida correspondente a isto, según as subidas que vostede está dicindo. E non entendo por que, tendo esta problemática, vostede non presentou unha moción para que o Goberno Central pague unha cantidade igual a que pon a Xunta de Galicia, tal e como establece a Lei de Dependencia. Pareceme fatal, ademais, que vostede siga outra vez coa mesma historia e non se dé conta e chegue a politizar un tema tan importante e o que xa lle dixen na prensa que considere isto como meros números que hai que encaixar cando se trata dun tema tan importante. E mire, permítame que lle faga unha proposta, algo que ademais está en outras legislaturas, en outros mandatos se chegou a propoñer. Por que non municipalizamos o servizo? Non se aforrarían custos con todo isto, porque temos xente xa contratada directamente relacionada con este tema e seguramente nos aforraríamos bastantes custos en esta materia, porque personal tamén sería fácil conseguilo. Entón, hai propostas na mesa que se esperan dun alcalde, que se esperan dun grupo de goberno que non se propuxeron e vostedes o único que fan é queixas tras queixas e agora, bueno, pois, como saiu a semana pasada, dicindo que supón un problema orzamentario que a ver como o imos a solucionar. Mentras vostedes siguen facendo desvíos presupuestarios a obras faraónicas e a outras obras que nestos momentos non teñen nin pés nin cabeza e seguimos coa mesma problemática que un tema tan importante como este non temos unha solución inmediata e teñen vostedes estes 2 anos, porque levan con o mesmo presupuesto 450.000 euros no 2019 e 450.000 euros no 2020. Non entendo se levamos tanta problemática como vostede está dicindo porque non actuou antes, que para iso está, para xestionar o orzamento. Hai 4 anos, cando me metín en política, acordareime sempre dunha conversación que lle aseguro que foi larga e tendida cunha muller que levaba máis de 15 anos coidando ao seu home por unha enfermidade que lle impedía valerse por si mesma, ou por si mesmo, perdón. E xa daquela, xa fai 4 anos, me decía que o servizo de axuda no fogar non era nin adecuado nin suficiente, porque ela me decía que me comentaba, oye, é que o día ten 24 horas e un par de horas, 2 días a semana non lle chegan a nada. A verdade é que ten toda a razón do mundo, non? A verdade é que me causou unha pena enorme, un sentimento de impotencia, porque eu sei que aquela muller se desviviu polo seu home e un non se dá conta realmente do que vive toda esa xente ata que nos toca vivilo a nós. E perdón que diga isto aquí públicamente, pero é que se non o digo non me vou a quedar tranquila. Xa sei que algún me vai a tachar de oportunista, como dixeron nas redes sociais, por aí, pero dame igual porque é o que sinto e o vou a decir. Miren, por desgracia, aquela mesma situación, 2 anos máis tarde me tocaría vivila na miña familia. Gracias a Deus non tan grave como a daquela muller, pero suficientemente importante como para saber o que significa ter unha persoa dependente na túa familia. Unha persona que necesita de ti para levantarse, para vestirse, a que lle des ánimos día a día para que se levante cada mañán con ánimos para seguir vivindo e coa que tens que sonreír transmitíndolle alegría. E sin embargo, sentes impotencia, porque en lugar de ganas, teñen unhas ganas de deixar esta vida, porque o que podían facer antes xa non digo traballar, senón valerse por si mesmo, sair a camiñar sin ter que ir agarrado de ninguén, ou comer por si mesmo, sin que ninguén teña que estar pendente dunha disfaxia que che impide tragar, que como é o caso que estamos vivindo nós na nosa familia,
temos que estar pendientes en todo momento cada vez que sucede unha cousa como esta, porque quizás o último bocado, o sea, o bocado que está dándose é o último que dá na súa vida. E é unha cousa que realmente me afecta, que vostedes frivolicen con estas historias, volvan coa mesma historia, coa xunta por aquí, coa xunta por alá. Vostedes terán que facer o que sexa necesario e adaptar as partidas necesarias de acorde ás horas que temos asignados. E temos asignados agora mesmo 48.000 horas que non están utilizando. As 7.000 que xa lle concederon, que esperamos que as utilicen, pero as 40.000 horas anteriores non as estiveron utilizando. Porque toda a axuda que reciban de isto vai a ser pouca e vai a ser sempre insuficiente. E se nós, os que estamos aquí poñendo a cara polos nosos veciños, non nos damos conta de cales son ou deben ser as partidas presupuestarias imprescindibles e polas que non hai que escatimar ningún céntimo, a nosa función neste Concello non terá sentido ningún. E nas nosas mans está dar esa solución. Por iso, sigo sin entender moitas das cousas que, tendo en conta a situación que estamos a vivir agora, non se fixera nada ao respecto. Esta é unha das cousas que deben, sin lugar a dúbidas, ter prioridade no noso Concello. E seguramente vostede salirá agora cos seus discursos triunfales, que botará máis tempo que a ninguén falando, e lle dará a volta a todas as palabras que aquí se expoñen, pero xa sabemos que é o que toca. En todo caso, o señor alcalde, xa sei que non nos vai a deixar contestarlle, xa me anticipo eu. Xa lle contesto agora cunha frase solamente. O movimento demóstrase andando, demóstrase con feitos e non con palabras. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. En primeiro lugar, señor Outeiro, é certo que o procedimento establece que hai que convocar unha comisión de contas, ou comisión informativa, neste caso comisión de contas, porque é un ámbito económico. Cal é o problema? Bueno, pois as decisións de traer as cousas a pleno son da alcaldía e, desde logo, cando me trasladan desde intervención que é oportuno traer esta aprobación extrajudicial de crédito, este recoñecemento extrajudicial de crédito, porque, ademais, en unhas semanas vamos a ter que xustificar, presentar todo o expediente á Xunta de Galicia para cobrar todas as horas que a Xunta de Galicia concede, a parte que nos subvenciona, pois, lóxicamente, a decisión é clara, hai que traelo. Me gustaría que isto fora con outro procedimento, totalmente, ben. Polo tanto, cando se tomou a decisión de incorporar isto a pleno, xa pasaran varios días do plazo para poder convocar a Comisión de Contas, por iso non foi convocada a Comisión de Contas. A decisión que se tomou para este recoñecemento extrajudicial de crédito foi posterior á convocatoria, ao prazo que había para convocar a Comisión Informativa e Comisión de Contas. De aí que ven. Lóxicamente, a señora interventora, no desenvolvemento das súas capacidades e competencias, ten que poñer o oportuno reparo. Se considera que hai un procedimento que non se cumpleu, hai que poñer ese reparo que se levantará, obviamente. Claro, eu son o primeiro a reconocer que isto tiñamos que haber traído á Comisión de Contas, pero ás veces as decisións de xestión que se están tomando día a día nos levan a esta situación. Cuestión que asumo totalmente. A decisión de traer isto xa a pleno é miña, como alcalde e presidente, que é o que determina o que se trae a pleno e o que non se trae a pleno. E o fixen por unha decisión e cuestión de urxencia. Por iso ven sin dictaminar, por iso ven sin comisión. A partir de aí, cuestións. Por que non se incorporou no orzamento do ano pasado? Porque o ano pasado contábamos cunha serie de horas, certo que a Xunta de Galicia vai incorporando horas ao longo do ano, seguramente fará o mesmo este ano, e hai que ir adaptando o orzamento, e ás veces dá o orzamento para cubrir gastos ou cubrimos gastos con outras partidas vinculadas, e en outros momentos non é así. Este ano partimos con 48.204 horas e seguramente, espero que acabemos con moitas máis horas recoñecidas, porque lamentablemente no Concello do Grove sigue habendo moita xente que está en lista de espera para que a Xunta lle reconoza esas horas. E agora xa entro un pouco no que decía o voceiro de Esquerda Unida e principalmente o que decía a voceira do Partido Popular. Miren, frivolidade en este tema, cero. Cero. De acordo? Cero. E máis,
os datos están aí, e xa que se ocupan e preocupan moito de preguntar, pregunten mañán mesmo a intervención que lle saque unha copia do porcentaxe por capítulos que este goberno gasta do orzamento. Decirlles que despois de obras e servicios, a política social é o segundo gasto onde dedicamos máis cartos este goberno. O segundo, política social. Asistencia a domicilio, reconocimiento por axuda de nacemento de fillos, compra de libros a quen así o necesite, subvencións directas ás diferentes asociacións sociais que o leven, todo o que ten que ver coa terceira idade, vellos tempos, etcétera, etcétera, etcétera. O segundo gasto máis importante deste goberno é a política social. Non é unha prioridade, é unha obrigación. É unha obrigación deste goberno buscar os cartos para pagar asistencia a domicilio. Miren o que lles digo, unha obrigación. E en eso estamos, e vamos a fazer como fixemos sempre. Ahora, non sei, porque lles sorprende tanto que lles diga que económicamente é un problema. O sea, vostedes na súa vida particular, na súa vida empresarial ou na súa vida profesional teñen un orzamento e de repente lle ven un gasto sobrevenido que non contan con el e iso para vostedes non é un problema. Como califican? En termos económicos. Como califican? Desaxustes? Como é? Ou aplauden? Bueno, me descuadraron o gasto, teño 100.000 euros de máis de gasto, 200.000. Que llevar? É un problema ou non é un problema? É que se non fora un problema non teríamos que acometer, non teríamos que buscar unha solución. O que me molesta, por certo, señora Castro, do que falou moito na prensa, é que mistura cousas, porque eu sempre falei en termos económicos. E insisto, se consideran que incorporar de un ano para outro 200.000 euros máis nun orzamento onde os ingresos xa están computados, onde os ingresos non teñen movimento, onde os gastos son os que son, e agora temos que encaixar 200.000 euros. Si non podemos compartir todos os presentes, que iso é un problema en termos económicos, entonces, sinceramente, non falamos o mesmo idioma. Porque eu en ningún momento fixe un análise social da situación. E lles insisto, non é unha prioridade, é unha obrigación, e este goberno vai cumprir coa súa obrigación, porque é un dereito, por certo, dereito aprobado por un partido socialista, presidente Zapatero, lei de dependencia, e que non é que sea unha prioridade, é que aplaudimos, é máis, se están reconocendo poucas horas, lles digo que siga habendo xente en lista de espera lamentablemente, pero ahora sí, temos que ser claros, xunta, claro, señora Castro, quen recoñece as horas non é o Concello do Grove, quen recoñece as horas é a Xunta de Galicia, por qué? Porque ten a competencia. A quen me vou a queixar eu? A ver, a quen me vou queixar? A Xunta de Galicia recoñece as horas? A Xunta de Galicia é a que a nós nos dá a subvención. Que a Xunta de Galicia, porque a miña pregunta, señora Castro, que lle fago, porque vostede sempre defende a Xunta ante todo. Despois os veciños e despois o orzamento municipal, porque, sinceramente, se vostede ten aspiracións políticas a nivel local que diga que cuadrar, elaborar el presupuesto non tiene que estar preocupado única e exclusivamente de si cuadran los números o no, hombre, que un responsable político diga que para facer un presupuesto non hai que cuadrar los números, señora Castro, sus declaraciones entrecomilladas en la prensa, y lo acaba de decir ahora, acaba de decir, es que esto no es un mero problema de números. Sí, é un problema de números, porque se non hai números en política, se non hai presuposto, non hai servicios ciudadanos. E a mí me preocuparía moito ter unha alcaldesa que dixera que o problema orzamentario é baladí, é dicir, non é un problema solamente de cuadrar números. A ver, home, por favor, un pouco máis de respeto. E por que falo da Xunta? Primeiro, porque a Xunta é a que reconoce as horas. Segundo, a Xunta é a que nos dá a subvención. Subvención que salen dos orzamentos da Xunta de Galicia. Que a Xunta de Galicia ten que reclamar máis cartos ao Estado? Por suposto. E eu xo teño reclamado, públicamente ademais.
públicamente ademais. E xa que leu tamén a miña entrevista, volva a lela, e escoita as declaracións que teña feito, por exemplo, en outros medios de comunicación. Ahora ben, vostede curiosamente nos pide ao Concello do Grove que busquemos cartos para cadrar este servicio, pero non di o mismo da Xunta de Galicia. Por certo, cando a propia delegada da Xunta de Galicia aquí en Pontevedra, na xuntanza do xoves pasado, nos reconoceu aos alcaldes ali presentes, primeiro, que era un problema moi importante para os concellos financiar este coste, e segundo, que a Xunta de Galicia tería diñeiro suficiente para financiar o que ten que poñer. Pois poño, e despois reclámelle ao Estado. Por certo, sabe, outra pregunta, a ver se sabe a resposta. Sabe que goberno do Estado foi o primeiro que paralizou os cartos para a lei de dependencia e reduceu o presuposto que tiña a lei de dependencia no ano 2013? Hasta lle dou unha pista, pois se non sabe. Ano 2013, imagine que podía estar gobernando ese ano, que foi o goberno que por primeira vez restou cartos á lei de dependencia, e agora acumulamos estes problemas. Por certo, este goberno, o que o goberno ahora en Madrid ten aprobado, e debería estar informada, ahora mismo un plan 21-23 para incorporar 3.100 millóns de euros, 3.100 millóns de euros á política social, á dependencia. Porque, por certo, non sei se sabe que a Galicia é a comunidade autónoma que menos cartos adica do seu orzamento á política social e asistencia a domicilio. E imagínome que outras comunidades autónomas terán o mismo problema, se queixarán a Madrid. Por certo, tamén deberían saber que, a pesar de que é certo que o goberno tiña que aportar máis cartos, Galicia é a comunidade económica a comunidade autónoma de toda España que máis porcentaxe de axuda recibe do Estado en política social. Que curioso, é a que máis recibe do Estado, e recoñezo que o Estado ten que aportar máis cartos, pero despois resulta que, entre todas, a que menos cartos dedica do seu presuposto á política social e asistencia ao domicilio. Somos a comunidade autónoma que menos residencias públicas temos de toda España. E estou comparando con comunidades autónomas do Partido Popular, donde Madrid está a cabeza, e outras, por poñerlle un exemplo. Entonces, a ver, a quen voy? Claro, a min, se o recoñecemento das horas de asistencia a domicilio me veñen da Xunta de Galicia e os cartos me veñen da Xunta de Galicia, a quen vou a estar reclamando? Ao Papa, a ONU, ou a Organización Mundial da Salud? Terei que reclamar a quen a mí me traslada isto. Por certo, aquí aplicamos todas as horas. Todas as horas. E este ano pasado aplicamos as 40.600 e este ano aplicaremos as 48.600. Todas as horas. E aí está o servicio os servicios sociales e asistenta social do Concello do Grove. E ese é o traballo que facemos. E insisto, para nós non é un problema social. É un dereito, unha obrigación como políticos, e vámoslo a financiar. Eso non quita para decir e afirmar que é un problema encaixar eses costes, porque son moi altos. E, además, me teño que queixar, igual que se queixaron, por certo, todos os concellos de todos os colores políticos, porque hai que ir á lei, e a lei di claramente que a lei de dependencia ten que estar financiada polo Estado e as comunidades autónomas, non polos concellos. E, como sempre, porque os concellos somos os que estamos a pé, ao lado do veciño e da veciña, sempre atendemos estas demandas e, ao final, sempre buscamos cartos no orzamento para financiar o servicio. Igual que vamos a facer este ano. Que ninguén o dubide. Xa sei que hai moitas dúbidas por algúns comentarios en redes sociales. Que ninguén dubide. E iso quero deixalo claro e aproveito. Este goberno comprometido ao 100% co gasto social. É a segunda partida de máis gasto despois de obras e servicios. Primer punto. Segundo, non é un problema. Entendemos perfectamente porque coñecemos moitos casos das familias, e para iso está o concelleiro Quito traballando en esa línea, dos problemas que as familias que necesitan axuda a domicilio teñen. E insisto, reconocen pouco. Eso é o noso pesar. Se está reconocendo poucas horas. No Grove necesitamos máis. Por certo, do Salnés, despois de Vilagarcía,
con 38.000 habitantes, o concello que máis horas aplica en asistencia a domicilio. Iso quere dicir que o problema é importante. Así pois, para nós non é un problema social, é un dereito e como políticos estamos obrigados a cumprir iso e o vamos a facer. Iso que non lle xenere dúbida a ninguén e vai a ser seguramente o gasto que vamos a cometer de xeito máis importante en este orzamento, como levamos facendo, por certo, en estes 5 últimos anos. Ahora, sinceramente, se xenerou unha polémica e aí salen as súas declaracións, señora Castro, na prensa, dicindo aquí que Cacabelos, vamos, que pouco máis que son aquí o demo do asistencia a domicilio, terxiversando totalmente o que eu dixen, porque se estudiara ben ou se leera ben a entrevista que sale no mesmo medio que o seu, a mí me fan unha pregunta sobre o orzamento 2021, non me fan unha pregunta de política social, me preguntan como vai o orzamento 2021, estamos traballando. Ahora, aparece un gasto este ano moi importante que temos que encaixar e xenera un problema. E a partir de aí se xenera unha polémica e un debate que, sinceramente, eu personalmente non acabo de entender. Porque se non somos capaces de diferenciar, e todos os veciños e veciñas teñen a súa opinión e para min é respetable, e moitas deles incluso as comparto. Ora, os que aquí estamos en esta mesa, no pleno do Concello de Grove, temos a obriga de estar informados e de ser obxectivos. E, polo tanto, saber discernir o que é unha cuestión e un comentario no ámbito económico e outra cuestión no ámbito social e político. A min, políticamente e socialmente, non é que me xenere ningún problema, é que apoio totalmente a lei de dependencia e creo que se está aplicando pouco, mal. Deberíase aplicar moito máis, e moito máis recoñecemento. Pero, insisto, iso non quita que teñamos que facer números. Se prefieren a expresión, temos que facer números, porque temos que encaixalo. E o tema de municipalizar o servicio, que aquí o levamos estudiando fai moito tempo, non é un servicio nada fácil de municipalizar, porque ademais da empresa, ademais de contratar as persoas que fan o traballo de asistencia a domicilio, ademais deso, aportan unha serie de material que nós, o Concello do Grove, non ten, aportan unha coordinadora de servicio que aquí se teria que contratar, o que significaría ter que poñer en marcha un servicio excesivamente especializado que, desde logo, nós estuvemos mirando e son moi poucos concellos en Galicia que teñan este servicio municipalizado. E se algún o ten, é mixto, donde unha parte está con a concesionaria e outra está a nivel municipal. Por lo tanto, non frivolicemos, claro que non, pero yo os pido a todos, e cando lean as declaracións, sepan claramente discernir e separar. Unha cousa que estemos falando do orzamento e outra cousa que estemos falando de política social, e cando queiran, falamos de política social, porque creo que poucos, seguramente igual, pero poucos como este goberno, comprometidos coa política social, no todos os seus ámbitos, creo que moi poucos. E a nivel municipal no Concello de Grove, facía anos, creo que nunca se gastou tantos cartos en política social como estamos facendo nós agora. E seguiremoslo facendo, porque ademais, como ten trasladado Quito Parada nas últimas reunións de goberno, é un gasto que se está incrementando ano a ano e que se vai incrementar. E vai a pasar a ser en 5 anos o gasto principal de calquer administración, Estado, Xunta, Concellos. E nós vámonos a preparar para eso. Pero, por favor, se non podemos entender que cambiar de un ano para outro, incorporar 200 e pico mil euros a maiores, non é un problema económico, porque ahora, claro, a pregunta é como financiamos esos 200 e pico mil. Claramente, ou retiramos cartos de outras partidas, ou xeramos unha taxa para cobrar eso. Non queda outra. Por certo, outro erro político moi importante, falan de que poden desviar os cartos en obras faraónicas que non teñen moito sentido. Home, por favor. Falaba do auditorio. Miren, o auditorio está adxudicado e se está desenvolvendo desde fai anos, non vende agora, anos. Unha demanda tamén pedida pola cultura do Grove. Primer punto. Segundo punto, ten unha subvención de 1.900.000 euros que todos teñen que saber
porque senón é moi preocupante que sexan cargos políticos no Concello do Grove, teñen que saber que todas as subvencións son finalistas, teñen un obxectivo concreto, sobre todo as de inversión, e todos deberían de saber que non se poden desviar eses cartos que nos dá a Diputación para outras áreas, non se pode. E a parte do crédito que temos comprometida ten un fin, nós pedimos un crédito para financiar unha inversión. Todos deberán saber, e podemos compartir, que non podemos financiar un servizo como a asistencia a domicilio con un crédito. Os créditos están para financiar inversións, non? Hasta aí chegaremos. E tamén falaba da obra de Beiramar que estamos facendo. Miren, a obra de Beiramar se está facendo principalmente para resolver os problemas de saneamento, de pluviales e de abastecemento de agua que hai en toda esa zona, que non sei se saberían que hai moitos veciños e moitos negocios que durante moitos días do ano se quedaban sin agua. E, por certo, non sei se saben que o saneamento, o abastecemento de agua ás casas e aos negocios, si é unha competencia municipal, si a temos que atender. Esta é unha competencia municipal a nivel de xestión, non de financiación. E, polo tanto, teñen que saber que se temos uns cartos que nos dá a Diputación de Pontevedra e uns cartos que conseguimos desde o orzamento municipal para unha obra, agora non se poden desviar para uns servicios. Esas cuestións non van, esas cousas quedan moi ben, e a xente fala, claro que sí, pero hai que saber explicarlo e hai que facer pedagogía, todos somos responsables. Os cartos que están dedicados a unha inversión non se poden quitar e sacar a outra, porque imaginemos que se pudera facer. De verdad que o que están pedindo é que a día de hoxe paralicemos a obra de Beiramar tal cual está, e o que nos están pedindo é que paralicemos o auditorio tal cual está. E cando recuperaríamos todo eso? O sea, empezamos unha obra, deixámola, sacamos os cartos e dedicamos a outra cousa. Non. Nós temos que ser consecuentes cos cartos que temos. Ora, o que temos que pedir e seguir reclamando é que o asistencia a domicilio ten que ter a financiación axeitada, que non a ten. E quen a nós tenos que financiar é a Xunta de Galicia. É a que ten a competencia, que isto sei que ao PP lle molesta moito, pero hai que falar de competencias. Os concellos temos unhas, e a Xunta, aínda que non crean, porque nunca ejerce ninguna, ten competencias tamén. E para iso ten financiación. Por certo, acaba de recibir máis de 400 millóns de axudas extraordinarias. Carai, se non ten financiación, a ver que facemos. Polo tanto, non lles vou a seguir permitindo que mezclen cousas. E que quede meridianamente claro, este goberno, a política social prioritaria, absoluta, obligatoria, porque é un dereito dos ciudadanos. E nós, aos dereitos, prioridade. Obligación de cumplir, e así vamos a facer. Ora, non mezclen eso con que este incremento dos costes nos xenere un problema de cadrar o orzamento. E seguramente me estendín, perdón, porque xa son as 9:38 minutos, pero creo que esta cuestión da cal se estuvo debatendo durante estes días en diferentes medios de comunicación e redes sociales, que eu non entro a debatir aí esas cousas, porque todas as opinións me son moi respetables, pero desde logo os 17 que nos sentamos aquí, sí que lles teño que pedir objetividade, información e criterio, porque senón nos convertimos e somos transmisores de cuestións e de informacións que non son acertadas, están sesgadas, e sobre todo, cando parte toda esta polémica de unhas declaracións miñas que fago un medio de comunicación falando do orzamento. Se ainda falara da asistencia a domicilio entendería as críticas, pero eu estaba falando do orzamento a nivel económico, nada máis. E de aí se xenerou unha bola de neve que non acabo de entender. Ben, procedemos, polo tanto, a votar, que ainda vamos por este primeiro punto e temos bastante pleno por diante, o expediente 166/2021, proposición de recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2021. Apuntamos á Cámara, votos a favor. Secretario, tienes micro apagado. Sí, conto 12 votos, grupos do Partido Socialista e Partido Popular. Ben, abstencións? Grupos... 4, Esquerda Unida e BNG. Sí. Moi ben, queda aprobado por maioría. Pasamos ao punto 2. Proposta tamén sin dictaminar expediente 173/2021, proposición de Esquerda Unida para instar Aguas de Galicia a afrontar a sustitución da tubaxe de agua.
como igualmente este anterior punto non foi ditaminado na comisión informativa, temos que votar a incorporación deste punto, polo tanto procedemos á votación. Votos a favor? Unánimemente, por unanimidade. Ben, a partir de aí ten a palabra o señor Otero para a defensa da moción. Ben, escoitaseme, non? Sí, sí, perfecto. Paso a ler a exposición de motivos. O Grove, ao igual que a maior parte da comarca do Salnés, recibe o suministro de auga potable dos depósitos situados entre Viscoso, Vilanova de Arousa. As tubaxes foron instaladas a finais dos 80, co que o período de vida útil das mesmas está a pique de caducar se non o fixo xa. O problema máis grave xurde no tramo que chega ao Grove, dende Villalonga, pois ben submerxido no mar, co que a vida útil deste tramo viuse reducido de forma considerable debido á corrosión das augas mariñas. As rupturas que ten sufrido a tubaxe neste tramo son numerosas nos últimos 5 ou 6 anos, sobre todo no seu paso pola lanzada. Tan só no 2020 contabilizáronse ao menos 5 averías no noso límite municipal, algunhas das cales se produciron en época estival. Traballar na súa reparación é todo unha odisea, pois é preciso agardar a baixamar para realizar as tarefas precisas, o que pode provocar que o Grove permanezca varias horas con restriccións de auga ou mesmamente sen a totalidade do suministro, dependendo da época do ano. Cando menos de 2016, o cambio da tubaxe que transcorre por debaixo do mar por unha nova canalización por terra é unha prioridade para o Grove e a Mancomunidade do Salnés. Son numerosas as publicacións onde o daquela presidente do ente supramunicipal, Gonzalo Durán, consideraba esencial esta obra e solicitaba a Augas de Galicia a súa prioritaria execución. Tal como consta nas publicacións de varios medios de comunicación en marzo do 2016, unha reunión entre Augas de Galicia e a Mancomunidade do Salnés finalizaba co compromiso do ente dependente da Xunta de Galicia para mellorar a conexión de auga ao Grove. A obra estimábase naquel entón en preto de 1,8 millóns de euros. 2 anos despois, en abril do 2018, Augas de Galicia, que non cumprira co anunciado no 2016, volvía a adquirir un compromiso con o noso Concello, esta vez para a redacción do proxecto da obra co propósito de concretar o orzamento real de execución do cambio da tubaxe. Poucos meses despois, Augas de Galicia dirixíase novamente á Mancomunidade do Salnés para indicarlle que o proxecto estaría rematado a finais do ano e que a obra daría comezo no 2019. Para iso, o orzamento da Xunta de Galicia para o 2019 incluiría unha partida orzamentaria para a instalación da nova tubaxe. Finalmente, non houve proxecto e o orzamento 2019 non incluíron ningún só euro para tal obra. Van a preto de 6 anos dese primeiro compromiso de Augas de Galicia coa Mancomunidade do Salnés para a sustitución da tubaxe que suministra auga potable ás veciñas e veciños do Grove, e case 3 anos do compromiso para redactar o proxecto e incluir nos orzamentos da Xunta a partida precisa para esta obra. A día de hoxe non está redactado o proxecto e ningún dos orzamentos pasados, 2019 e 2020, nin o actual, o 2021, contemplaron nin contemplan partida algunha para afrontar esta obra esencial e primordial para a comarca, pero sobre todo para o Grove. Dende Esquerda Unida, arrincamos o compromiso da actual presidenta da Mancomunidade do Salnés para que a obra da nova canalización de auga potable para o Grove sexa prioridade absoluta para o organismo supramunicipal, a igual que o foi para o anterior presidente na súa etapa. E queremos tamén que sexa unha prioridade para Augas de Galicia e a Xunta de Galicia, pero sobre todo queremos que sexa unha realidade e para iso é preciso que dunha vez por todas redacten o proxecto de execución e destinen o orzamento preciso para asumir a obra, que nós consideramos ten que ser do 100%, xa que é competencia desta administración. Por todo anteriormente exposto, e polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordos. O Pleno do Concello do Grove insta a Augas de Galicia e a Xunta de Galicia a 1. Redactar e presentar o máis axiña posible o proxecto de sustitución da rede de abastecemento que suministra auga potable ao Concello do Grove, derivando por terra a canalización que se atopa nestes momentos soterrada baixo o mar. E 2. Comezar neste 2021 a demandita obra e asumir o 100% do custo da mesma. Bueno, creo que xa se explicou bastante clara na exposición de motivos. Levamos anos con este problema, levamos anos reclamando esta tubaxe, a reparación desta tubaxe, e creemos que xa é o momento de que se tome unha decisión entre todos para exigir a Xunta de Galicia que asuma esta obra. Creemos primordial e creemos que é necesario que paguen o 100%, pois, lóxicamente, é a súa competencia, como dixemos, e non vemos lóxico que a Mancomunidade teña que asumir parte dese custo, e non o Concello do Grove, digamos.
Nada máis. Bueno, pido o voto unánime de toda a corporación para esta reclama. Moi ben, intervencións? Señora Castro. Ben, decirlles que efectivamente somos conscientes de que isto é unha necesidade imperiosa para o noso Concello. Efectivamente estamos de acordo en que é algo que se leva durante anos demandando, pero hai certos apuntes que me gustaría facer. E sobre todo ligado á frase que xa dixo o alcalde na súa anterior intervención, no seu discurso, no que dice, cando falaba da obra de Beiramar, dice que o saneamento é competencia municipal. Polo tanto, estamos a falar dunha tubería de auga que tamén é competencia municipal e así o establece a regulamentación. Non estamos de acordo en eso que dice o señor de Esquerda Unida, que é competencia da Administración da Xunta, cando realmente non o é, que é competencia municipal. Aínda así, o señor alcalde, cando estivo reunido coa señora conselleira daquela, tivo un compromiso por parte da Consellería de que lle iban a apoiar na construción ou na renovación desta tubaxe. Efectivamente viñeron dando voltas porque agora resulta que no seu momento a conselleira lle propuxo gastos compartidos entre o Concello, que así como insisto era competencia municipal este tema, se metese tamén a Diputación para apoiar, porque estamos falando dunha obra dun custo importante, e seguimos coa mesma teima de que ten que ser a Xunta de Galicia a que ten que aprobar ou, digamos, executar o 100% desta obra. Nós non nos vamos a poñer en contra desta moción, lóxicamente, porque entendemos a necesidade e sabemos que é algo preocupante e que realmente hai que atendelo, pero o que non entendemos tamén é a teima xa constante por parte do Concello do Grove na figura do noso alcalde, dicindo sempre constantemente e atacando algo que sabe perfectamente que tamén ten parte nesta historia, porque é competencia municipal. Tampouco é certo que non se fixo nada ao respecto por parte de Augas de Galicia, porque según me consta o proxecto está bastante avanzado, lóxicamente, algo que non fixo o señor alcalde durante todos estes anos que leva protestando por estas cuestións, pois toca facerllo neste caso a Xunta de Galicia a través de Augas de Galicia, e según me consta é un proxecto que está avanzado e que sí que se está facendo algo. Lóxicamente, hasta que non teñamos o custo real deste procedimento, non ten lógica incluílo dentro dun orzamento, pero vostedes saben perfectamente que en canto se poida executar unha obra, a Xunta de Galicia non creo que teña problema ningún en asumir a parte que lle toque. Vale? Entón, dito isto, nós imos a apoiar esta moción, porque realmente no fondo está claro que é unha necesidade e, por suposto, nós estamos aquí e entendemos que estamos para representar a todos os veciños e para tratar de dar unha solución ás necesidades. Non vamos a entrar en guerras de si un ou outro, é dicir, eu penso que neste caso, si se está tendendo a man por parte da Xunta para facer algo, pois o Concello tamén terá que poñer da súa parte. Sobre todo, no caso da Mancomunidade tamén, en relación, cando vostede decía co anterior presidente, o anterior presidente sí estaba de acordo con facer este proxecto, leválo a cabo e aportar o que fose necesario. Non entendo porque agora a señora presidenta da Mancomunidade tampouco, ou escurre o bulto, e tampouco quere aportar ningún custo con respecto a isto. Por lo tanto, o dito, apoiamos esta moción e esperamos que máis pronto que tarde se poida executar. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí. Desde o BNG tamén estamos de acordo co fondo e a forma da moción. De feito, estamos convencidos de que isto é unha débeda histórica que ten precisamente a Xunta de Galicia, precisamente a Augas de Galicia, que é a encargada de suministrarlle, darlle agua en cantidade e calidade a todos os concellos, e decir que precisamente
a moitas roturas que tivo esta tubaxe, que vai enterrada na zona enfrente a comporta do Vao, foi incluso en zona de Sanxenxo. Por lo tanto, o Grove tivo que facer reparacións en zona de Sanxenxo. Entón, que máis forma de explicar que isto ten que ser cousa da Xunta de Galicia? E despois, non me vale esas chorradas de que están facendo un proxecto, megaproxecto, non sei que, pero isto non é mandar un cohete á luna. Isto é cambiar unha tubería por outra. Isto é traer a tubería e montala das cousas máis sinxelas que sabe facer pois calquera albanel. Nem sequera fai falta prácticamente unha excavadora e uns peóns poden facer eso, que non fai falta mandar un comité de chamar a uns técnicos da NASA para que fagan eso. É unha das cousas máis sinxelas que hai. Meter unha canalización de agua e asegurar o suministro ao Grove en cantidade e calidade suficiente para abastecer unha vila turística nos picos de máis consumo que son os meses de verán. Por lo tanto, se a Xunta non o fixo xa, é porque non o quere facer. Porque a Xunta ten cartos, ten medios e ten todo o necesario a través de Aguas de Galicia para facer iso en días. En días. Por lo tanto, isto é un desleixo que fai a Xunta de Galicia contra o Grove. Por lo tanto, todos os veciños do Grove teñen que saber eso, que o seu suministro de agua non está garantido porque a Xunta de Galicia leva 5 anos sin querer facelo. Por lo tanto, é bo que todos os membros da corporación, os 17 membros da corporación, votemos a favor desta moción e que o alcalde do Grove teña ese respaldo de todos os representantes públicos do Grove para exixirlle a Xunta a Aguas de Galicia que acometa esa obra canto antes. Por lo tanto, o noso voto a favor e pouco hai máis que decir neste tema porque o único que podemos facer os veciños do Grove é cabrearnos máis cada día, cada minuto que isto non se fai. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista vamos a apoiar, claro que sí, esta moción. Por qué? Porque a moción de Esquerda Unida, quero agradecerlle a Esquerda Unida que por fin se achegue ás defensas que estamos facendo desde fai tempo este goberno. A moción de Esquerda Unida ven a recoller por escrito o que nós, este goberno, vimos reclamando non este ano, nin o pasado, nin o anterior. Fai xa moitísimos anos. Eu creo que hai que tamén precisar cousas que acabamos de escoitar e eu lamento moito que a voceira do Partido Popular faga unha defensa tan férrea da Xunta de Galicia. Bueno, é unha opinión personal que seguramente non vai compartir, pero é o mal que teñen todos os voceiros do Partido Popular aquí no Grove durante os últimos anos. Antes está a Xunta de Galicia e o Partido Popular e despois os veciños do Grove. Miren, acaba de dicir a señora Castro que non entende a teima do alcalde co tema este do Aguas de Galicia. Bueno, pois xa que non entende, vou intentar explicar. Este problema da tubaxe da agua xa ven, polo menos que eu sexa consciente, da miña primeira etapa como alcalde. De feito, no ano 2010, xa se falaba na Mancomunidade do Salnés deste problema. Xa se ten solicitado naquela época un informe e un proxecto de execución da obra a Aguas de Galicia. 2010. Acabamos de estrenar o 21. Vamos a conceder o beneficio da dura. 10 anos, non 11. 10 anos esperando pola redacción de un proxecto. 10 anos. Iso é injustificable. Injustificable. Primer punto. Segundo punto. Hai un erro que creo que comete de concepto, igual que comete a conselleira de Mobilidade e Territorio, que é a responsable do organismo Aguas de Galicia. A conselleira di, es que eu sinto moito, pero é que o abastecemento de agua é unha competencia municipal, alá vos. Non,
Eso é un error. A competencia municipal que está recollida na Lei de Réximen de Bases Local recolle que os concellos están obrigados ao abastecemento de auga ao domicilio. E iso facémolo sempre. Beiramar é boa mostra do que estamos facendo. Beiramar, entre outras cousas, é unha obra que se fai para mellorar o abastecemento de auga. Como dicía antes, porque hai moitos problemas. É unha competencia municipal, pero dentro do termo municipal. E sempre que sexa o abastecemento a domicilio ou a negocios, o que é a rede. Pero claro, esa rede, curiosamente, necesita auga, porque por moita rede que nos fagamos coa capacidade e a competencia municipal, se non ten agua, de nada vale. E por que entendemos que é a Xunta de Galicia, a través de Aguas de Galicia, a que ten que financiar o 100% desta actuación? Por unha razón moi clara. Miren, no Estatuto de Autonomía de Galicia xa recolle que no abastecemento de agua a Xunta de Galicia ten que promover, financiar obra civil pública para todo o que ten que ver coa garantía da agua. E podemos entender que dentro desa obra xeral que ten que facer, obra civil pública, aparte de facer obras para ter embalsamentos de agua, ten que facer obras tamén para a condución de agua. E por que en este caso ten que financiar o 100%? Porque imaginemos que para suministrar de agua ao Concello do Grove hai que facer un encoiro a 30 kilómetros, que máis ou menos é do que estamos falando, porque estamos falando dunha parte da Tubaxe. Me queren decir que é o Concello do Grove o que ten que facer ese encoiro a 30 kilómetros para darlle de suministro de agua ao Grove. É que onde se confunde a señora Castro, onde se confunde a Xunta de Galicia, é que din que o abastecemento de agua tendero que dar vos porque é a vosa competencia. Si rompe unha tubaxe, nunha rúa do Grove témola que reparar, témola que repoñer. E temos que facer unha rede municipal de abastecemento de agua que a poder ser chegue a todos os veciños, a todos os fogares e a todos os negocios. Pero é nas redes, nas rúas, non é por o abastecemento da agua que chega ata o Grove e que o Grove se suministra dela. É o que estamos a falar. É do que estamos a falar. Entón, a min non teño dúbida de que isto, porque a conselleira, por certo, di vostede que se comprometeu. Eu xa empezo a estar farto de compromisos, porque levo desde o ano 2010, como dicía antes, escoitando compromisos. Xa vamos a ter un proxecto, agora fala do anteproxecto. É dicir, anteproxecto, proxecto, cartos, concurso, execución da obra e a ver. Miren, compromiso. Na reunión que tuvemos en outubro, a presidenta da Mancomunidade do Salnés, máis eu mesmo coa conselleira, nos decía que a finales de outubro teríamos ese anteproxecto. Estamos en xaneiro e seguimos esperando por el, polo anteproxecto. Por certo, nesa conversa, ela falaba que, según os seus técnicos, estaban a falar xa de un orzamento de casi 3 millóns de euros. A Mancomunidade do Salnés fixera un estudio da empresa que xestiona eso e que eran 1.800.000. Agora xa falan de casi 3. E di, no, bueno, eu me comprometín, eu dixen, home, conselleira, te comprometeste comigo nunha reunión onde estaba o anterior delegado da Xunta de Galicia, Cores Tourís, no mes de febreiro do 2020, a que ti ibas a aportar o 33% e outro 33% o Concello do Grove e a Diputación. En outubro xa non se acordaba e dixo textualmente, é que o das conversaciones de febreiro non me acordo. E digo, madre mía, conselleira da Xunta de Galicia. Ben, entonces di, primeiro, conselleira, un error. O Concello do Grove non pode financiar esta obra, por qué? Porque está fora do término municipal do Concello do Grove. E nós non podemos facer unha inversión no Concello de Sanxenxo, ni no Concello de Meaño. Iso é o primeiro, da Lei de Régimen de Base Local. Temos competencias, pero como falamos aquí no Grove vulgarmente, máis alá do Vao, non temos competencias. Polo tanto, non podemos facer un investimento. Primeiro erro da conselleira. Segundo erro, por la Mancomunidade del Salnés. A Mancomunidade do Salnés ten a competencia para suministrar agua a todos os concellos, pero en base ao encoiro e a estación depuradora
que ten a mancomunidade. A mancomunidade, ao fin e ao cabo, somos os concellos que formamos parte deles. Que quere dicir isto? Que todos os concellos mancomunadamente teñen que pagar unha obra para traer agua ao Grove. E a Diputación de Pontevedra que tamén fala. A Diputación de Pontevedra é o único organismo que ata día de hoxe, polo menos en estes últimos 6 anos, ten financiado abastecemento de agua aquí no Concello de Grove, porque a maioría das obras de abastecemento de agua que estamos facendo no Grove veñen gracias ás subvencións que nos dá a Diputación de Pontevedra, porque senón ni con eso era. Polo tanto, e eu sei que lle vai a molestar a señora Castro, porque o mismo argumento e explicación que no punto anterior, eu reclamo competencias. E hai un organismo que se chama Aguas de Galicia, donde o Concello do Grove leva cada ano lle entrega 400.000 euros pola tasa da auga, que a min a propia conselleira me dixo, es que eso es para el mantenimiento y garantizar la potabilidad del agua, el abastecimiento del agua, e dije, pois macho, si entón, perdón pola expresión, si eses 400.000 euros que os veciños do Grove aportan Aguas de Galicia cada ano, levamos xa prácticamente 10 anos, son 4 millóns de euros, me estás falando de 3 millóns, o que aportou o Grove a Aguas de Galicia financia ao 100% esta obra. Ah, non, é que iso é para outras obras. Cales outras obras? En Sanxenxo, en Cerdedo Cotobade, para facelas aí, en Ribeira. Ou é que só se fan inversións onde hai o color azul do Partido Popular e nas outras non? A situación é moi grave, tan grave que é así de rotunda. A Xunta de Galicia vai deixar sin agua a toda a vila do Grove. Non a unha rúa, non a 3 veciños, non a 2 negocios. A toda a vila do Grove sen agua. E é a Xunta de Galicia, porque senón a Xunta de Galicia non está para facer un investimento destas características, uns cuantos kilómetros de tubaxe que pasan por 2 termos municipales, porque o inicio creo que é no Concello de Meaño, na altura de Dena, e despois continúa por Villalonga, Concello de Sanxenxo. Se non está para facer obras supramunicipales, a min que me expliquen para que queremos unha Xunta de Galicia, porque xa non entendo. E pretendía a conselleira que esta obra pague o Concello do Grove. Que primeiro, ignorancia de que non sabe nin por onde vai a obra. E segundo, ten que saber que nós fora do noso término municipal non podemos invertir nada. Por lo tanto, 100%. E por iso creo que é moi axeitada a moción de Esquerda Unida, porque, insisto, replica o que nós vemos defendendo, nin mancomunidade, nin Diputación, nin Concello do Grove. Aquí, quen ten que financiar isto 100% é a Xunta de Galicia. Por iso vamos a apoiar e por iso, desde logo, eu xa adianto. O pasa que o problema COVID nos limita a todos, pero desde logo xuntarei a todas as organizacións sociais e económicas do Concello do Grove, porque este sí que é un problema sustancial. Este é un problema que pode ser tráxico para o Grove. Imagínense, varios días ou semanas donde o Concello do Grove todo el quede sin auga. Imaginen, fin de semana de agosto, e imagínense todo o Concello do Grove sen agua, porque a arteria principal que trae a agua para que nos a ramifiquemos non rompeu e non vai adiante. Esta é a grave situación que podemos pasar no Grove. E eu claro que seguirei coa teima hasta que me aburra, hasta que siga como alcalde hasta o último segundo, hasta que non consiga que isto financie o faga a Xunta de Galicia. Non vou parar. E cada mes vou recordar a conselleira. Isto é unha financiación de Xunta de Galicia. Vannos a deixar sin agua a toda a vila. E creo que é o momento que todos nos unamos, porque isto sí que nos compete a todos. E é un problema moi serio, máis do que incluso moitos imaginamos. Señor Otero, ten a réplica. Ben, non esperaba menos de que se aprobara por unanimidade. Eu dou por feito que o PP dixo que votaba a favor, non que se abstería, pero bueno, son unhas aclaracións. Claro que estamos coas problemáticas do noso Concello, pero o que é dudoso é que esta moción debería haber partido xa do grupo de goberno, porque estas son as formas de facer as solicitudes todos xuntos para facer máis forza nas peticións que lle fagan tanto a Xunta como outros organismos. Nós xa estábamos con isto, porque xa temos pedido nos orzamentos da Xunta do 2020 que se incluíran partidas para esta cuestión.
E sobre o de que está farto de compromisos, agardo que a presidenta da Mancomunidade cumpla o que tivo comigo, que a parte da prioridade era que se tocaba poñer facer financiación para esta obra, porque a Xunta mellor non asumo ao 100%, que iba a buscar a forma de facelo. E agardo que ela si cumpla comigo, non como a Xunta coa Mancomunidade. E, lóxicamente, o que queremos é que pague a Xunta ao 100%, porque se paga a Mancomunidade, o Concello de Grove tamén paga das aportacións que teña que facer, incluso o resto dos concellos, cando é unha obra que é, como dixemos, supramunicipal. O que non entendo, se agora me dixo a concelleira do PP, esa teima de que parece que a Xunta non pode pagar ou non ten que pagar as cousas, e que, non sei, parece que os cartos son do PP e non de todos os veciños de Galiza. Se podemos pedirlle á Xunta que o pague, que o asuma e que pague o 100%, que para eso nós tamén pagamos os nosos impostos a ese organismo, non? Entón, creo que estou vendo en moitas das veces que se intervén e que se pide a Xunta, que parece que fai unha diferencia como que non debería asumir esas competencias ou eses gastos. Se podemos pedirle que pague o 100%, xa lle digo, mellor, non son cartos de todos. Reitero o meu agradecemento, non sei se vai haber unha réplica, pero eso, gracias a todos, esperemos que a Xunta ahora asuma esta obra. Nada máis. Sí, eu solamente, se me permite, señor Otero, unha aclaración do que acaba de dicir respecto á Mancomunidade. O problema é o seguinte, e creo que é necesario aclarar, é que no tema da auga, como ben saben, se prorratean os gastos en base á poboación e á capacidade de cada un dos concellos, dependendo da inversión que sexa. Pero no tema da auga, hai que ter en conta dous datos moi importantes. Un deles, Vilagarcía non participa na auga do Salnés porque Vilagarcía ten abastecemento propio. É dicir, o concello máis grande e de máis capacidade económica non participa na auga. E Sanxenxo participa o 50% porque moita da auga que se suministra a Sanxenxo ven de Pontevedra. Polo tanto, a participación de Sanxenxo, que é o segundo concello con maior capacidade económica, tampouco sería moi importante. Que quere isto dicir? Que quedaríamos o resto dos concellos. Vilanova, como ben sabe vostede, ni está ni se le espera e non sabemos que vai facer, e llevamos a reclamar unha obra de 3 millóns de euros a mês, a Meaño, a Illa e a Ribadumia, que apenas chegan a 3-4 millóns de euros de orzamento. E que esa é a realidade que podemos atoparnos, porque a Mancomunidade do Salnés non ten outros ingresos, é a aportación que fan os concellos. Eu creo que esa é unha matización clara. Por iso, a maiores, penso claramente que quen ten que subvencionar isto é a Xunta de Galicia, facendo fincapé nas palabras que acaba de dicir vostede en base a esta moción, que estou totalmente de acordo. Vale, pois se me permiten, entonces pasamos a... Sí, señora Castro. Unha breve intervención. Eu, se me permite, e lle teño que dar a razón ao señor voceiro de Esquerda Unida, que a verdade é que nós tampouco entendemos por que leva tanto tempo alardeando na prensa toda a problemática con esta historia, cando vostede nin siquiera foi capaz de traer unha moción como si foi capaz Esquerda Unida. Parece mentira que sexa a Esquerda Unida que lle teña que facer o traballo de xestión deste tema. E estas son as formas, non as formas que vostede acostuma. E, señor Outeiro, se fose tan sinxelo como vostede di, de que é contratar un albañil e xa está, ala, intercambiar unha tubería por outra, xa se houvese feito, non cree? Home, eu penso que temos que ser un pouquiño máis serios, non? As cousas administrativas xa sabemos que van despacio. Lóxicamente están en proceso de redacción do anteproxecto, igual que ocorre neste concello, non, señor alcalde? Porque vostede tamén acostuma a decir que hai certas obras que van a acabar nun momento, despois se van alongando no tempo, igual que moitas outras cousas e proxectos e anteproxectos e todas as cousas que fai, que dice, como por exemplo o Pexón, que dice que leva non sei canto tempo que van a aprobar e igualmente vai despacio, non? Polo tanto, asuma
asuma a súa responsabilidade nesta historia e polo menos sexa coherente co que está dicindo e lóxicamente non acuse a outras administracións de algo que vostede fai. E non é teima do Partido Popular apoiar, ou neste caso defender a Xunta como vostedes dicen, porque si neste caso non houbésemos aprobado ou non houbésemos votado a favor, non votaríamos a favor desta moción si fose como vostedes din, porque nós temos claro cales son as necesidades. Entón, se calde, vostede, en lugar de poñer no seu currículum vitae profesión político, tiña que poñer profesión profesor, porque ás veces parece que nos toma por parvos, créame que as súas explicacións non lle de tantas voltas ás historias, que parece que nos trata como nenos pequenos, e creo que somos suficientemente adultos e maiores como para entender a primeira sin ter que repetir e volver a repetir e volver a repetir e ocupar o tempo, facernos perder o tempo, porque ainda nos quedan unha cha de emocións aquí e son as 10 da noite e a ver se vamos a rematar a tempo. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, iba a contestar, pero casi... Non, mellor que non. Fai Non lle alusión. toca. Primeiro, Xa fixo a súa intervención. sí, pero mire, dúas apreciacións. Cando traíamos o peixón a pleno, espero que levanten a man os tres do Partido Popular. Segundo, 10 anos redactando un proxecto, non unha obra, 10 anos. Home, nós somos lentos e a veces tamén nos superan os plazos, pero 10 anos para redactar un proxecto. Entonces a obra xa será para o século 22, porque entonces non acabo de entender. Non se justifica. A corte mellor, porque que non temos tempo para tratar todo isto. O sea, se vai a volver a empezar, é mellor que... Señora Castro, non ten justificación está facendo a Xunta de Galicia co Grove. E vostede do Partido Popular debía saberlo. Señor Outeiro, algo máis, senón procedemos a votar. Ben. Bueno, señor Outeiro. Perdón, Otero. No, creo que Eladio quere falar, non? Pideu a palabra? Sí, perdón, señor Outeiro, sí. Sí, dúas cousiñas. Primeiro, aquí non hai vontade da Xunta ninguna en facer isto, porque se houbera esa vontade, está claro que pois unha das emendas que presentou o BNG para os orzamentos da Xunta 2021 foi precisamente que entrara unha partida para esta tatuaxe, cousa que non aprobou a Xunta no seu orzamento. Non esa emenda do BNG pedindo partida para o abastecemento para o Grove foi rexeitada. Eso quere dicir que a Xunta non quere facer eso. E despois, pero a quen queren enganar con que fai falta 10 anos para cambiar unha tuaxe? Pode velo vostede cando hai terremotos ou cando hai inundacións en moitos sitios, un dos primeiros servizos que se intenta restablecer é o da agua. E nunca pasa máis de 10-15 días no que se colocan tubaxes para abastecer a agua. Por lo tanto, no século XXI no que estamos, isto, se non se fai en menos de un mes, a obra é porque non se quere. Porque as tuberías hai que compralas solo. Xa están fabricadas. Hai que encargalas, que che traen, facer as tanxas, na zona do Vao, pois se vai a aérea atornillada o talude onde está a comporta, pois irá a aérea, como vai no ponte da Illa de Arousa ou en outras pontes, e punto. Non diga vostede que fai falta anteproxectos, e demorar a cousa 10 anos. Non hai vontade política por parte do Partido Popular na Xunta de acometer eso. Por lo tanto, todo o pobo do Grove ten que reclamalo. Todo o pobo do Grove unido ten que reclamar eso, sin fisuras, para que a Xunta non teña ningún tipo de contestación ou de apoiarse en que haxa dúbidas entre todos os representantes dos veciños do Grove. Todos os representantes dos veciños temos que estar de acordo con eso. É que a Xunta ten Aguas de Galicia, ten o deber e a obriga de abastecer o Grove en cantidade e calidade con agua que ten que atravesar outros concellos. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Otero, e votamos. Volver a reiterar o agradecemento ao apoio e esperemos que se consiga. Iso sí, a obra é complexa, eu entendo que é complexa, a redacción pode ser do proxecto, pero xa non me remito ao 2010, pero xa ao 2018 que está comprometido, menos mal que está o proxecto avanzado. Nada máis, gracias. Ben, votamos. Votos da moción presentada por Esquerda Unida.
Apróbase por unanimidade. Unanimidade, verdad? Sí, Sí. correcto. Ben, a ver, pasamos agora xa a mocións de urxencia. Como ben decían, agora mesmo hai moito que tratar, pero antes de nada ten o secretario pedido a palabra porque creo que é oportuno un comentario que nos trasladou antes e creo que é necesario facer en este pleno. Por lo tanto, señor secretario, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, achegaronme desde os servicios administrativos ata un total de 9 mocións urxentes para ter este pleno que se presentaron despois de adoptarse o acordo da convocatoria. Neste caso, eu teño que advertir de que isto afasta do procedimento ordinario, de acordo cos artigos 77 seguintes do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. De modo que a vía normal pola que o pleno de coñecer os asuntos será mediante inclusión na orde do día e previo ditame o informe ou sometemento á comisión informativa, co fin de salvagardar o dereito tanto dos concelleiros como dos servicios administrativos para garantir a súa adecuada tramitación. Deste modo, debe ser excepcional o tratamento de mocións de urxencia, como o seu propio nome indica. Neste sentido, tamén o artigo 177 do ROF indica que para que poda incluirse no orde do día dunha sesión os expedientes haberán de trasladarse a Secretaría Xeral 3 días antes, polo menos, do sinalado para celebrar. Deste modo, no caso de que se traten asuntos urxentes que realmente non o puderan ser ou se abuse desta potestade extraordinaria, corre o risco de incurrir en invalidez dos acordos, ben por falta da correcta apreciación de urxencia ou ben porque pudesen faltar trámites, informes, etc. Isto por unha parte. Por outra tamén, xa se lembrou por esta Secretaría en máis ocasións, que débese distinguir entre o que son mocións e rogos. Deste modo, o artigo 97 do ROC di que a moción é a proposta que se somete directamente ao coñecemento do pleno. Poderá formularse por escrito oralmente e supón a adopción dun acto administrativo. Non obstante, o rogo é a formulación dunha proposta de actuación dirixida a algúns dos órganos de goberno municipal, cando non se trata de competencias do pleno. Poderán ser debatidos, pero en ningún caso sometidos a votación. Poderán ser efectuados oralmente ou por escrito, e serán debatidos xeralmente nas sesións seguintes en presuicio de que se podan someter a debate na mesma sesión se o alcalde estima conveniente. Neste sentido, ata 9 mocións presentáronse sen presuicio da competencia do pleno para a apreciación de urxencia, que é o que finalmente ten a última palabra, e debo advertir de que existe risco de incluir en invalidez ben por falta dunha correcta urxencia ou ben por ser asuntos que nin siquiera poderían ser de competencia municipal. Neste sentido, resumindo, quero dicir que debo insistir en que se respete o procedimento ordinario, os plenos están fixados o último luns de cada mes, e neste sentido os acordos estes son por todos os voceiros, así mesmo os expedientes administrativos. Prégase que se remitan a Secretaría nos plazos establecidos no ROF para que se poidan someter á alcaldía e convocar as comisións informativas correspondentes en plazo e no pleno. Asimismo, prégase por todos os membros da corporación unha reconsideración da cualificación das mocións e ditames, porque pode ser que certas mocións ou escritos que se presenten como mocións se trate de robos. Dito isto, deixo a consideración do pleno o que estime conveniente, que para ese órgano competente. Ben, moitas gracias. Bueno, o que acaba de explicar o secretario é, primeiro, a cantidade de mocións que se teñen presentado, sinceramente, eu creo que a maioría delas non xustifican a urxencia. Primer punto. Segundo, é que se utilizamos a moción de urxencia, porque aquí temos un acordo de que, vale, se aceptan as mocións de urxencia e se incorporamos ao pleno, é que ata 9 escritos, 9 mocións,
das cuales algunhas delas, sinceramente, non parecen mocións, porque aquí hai dúas, por lo menos que eu vexa, dúas do BNG, moción para solucionar o problema das inundacións do Corgo, moción sobre a limpieza das fachadas particulares, que non son mocións, estos son rogos ao goberno, pero mocións en ningún caso. Hai outra que presentan conxuntamente Partido Popular, Esquerda Unida e BNG, que non son competencias do Pleno o que aquí propoñen de acordo. Polo tanto, tamén xenera moita dúbida. En este sentido, hai outras que, sinceramente, non xustifican a urxencia. Eu, se vostedes consideran, e aquí me dirixo aos ponentes e as que a propoñen, creo que sería necesario facer algunha revisión das mesmas, porque, bueno, además son as 10:20, nos conocemos e sabemos que isto vai para largo. De todos os casos, no goberno, menos estas dúas que acabo de comentar, e a non ser que algún grupo decida retirar algunha das que presentou, estas dúas do BNG non parecen mocións, parecen rogos, porque fan, pois eso, solicitan modificar normativas, ordenanzas, que é competencia da Xunta de Goberno, xestionar unha instalación de un tanque de tormentas, eso é unha xestión do propio goberno. E xa non falo da moción de PP, Esquerda Unida e BNG. Hai outras que, moción sobre o Xabarín Club, bueno, se isto é urxente, pois vale, pois tamén o podemos entender, pero non sei. En principio, eu lles pido consideración ao respecto, pero desde logo creo que nos próximos plenos 9 mocións de urxencia, non pode ser. O acordaremos os voceiros, pero desde logo isto non se pode justificar, porque xa me dirán vostedes, do mesmo xento que nos criticaban a nós que non incorporáramos puntos do orde do día no pleno, pois eu tamén teño que dicirles aos grupos, ao Partido Popular, Esquerda Unida e BNG, que, home, entre pleno e pleno hai un mes, e as mocións se poden presentar de xeito ordinario e non todas á última hora de urxencia. Porque, insisto, e nós tamén temos presentada unha, pero algunhas delas creo que nin justifican a urxencia nin se poden considerar mocións, e isto falo en base ao que acaba de trasladar o secretario. De tal xeito, nós, en este sentido, hai unha do Partido Popular, moción Fondo Cooperación COVID-19 Hostelería, unha do Grupo Socialista, solicita a creación dunha liña de axuda aos sectores afectados polas restriccións sanitarias, unha do BNG e outra de Esquerda Unida que máis menos son iguales, solicitude para que os traballadores e traballadores do SAF entren no programa de vacinación prioritario, moción conxunto do PP, Esquerda Unida e BNG para a mellora do uso de instalacións deportivas municipais de pádel no Concello do Grove, moción sobre ILP de Xabarín Club, moción limpeza das fachadas particulares e moción para problema de inundación no Corgo. Todo isto é o que temos en riba da mesa. Bueno, xa lles digo, considero que non cumplen os requisitos nin de urxencia nin de moción, algunhas delas, non todas, outras sí que se poden justificar. Nós temos un acordo con todos os voceiros e o vamos a respetar, polo tanto, se consideran de mantelas, as debatiremos e as discutiremos, pero tamén lles digo, e que non ten outra, que a partir do próximo pleno non podemos abordar 9 mocións de urxencia, cando a maioría nin se justifica a urxencia, nin son mocións. Por lo tanto, pido unha reconsideración a todos, en este sentido, para a presentación de mocións de urxencia, porque non pode convertirse de repente no caixón desastre, que aí entra todo e ala, e xa está. Porque, como acaba de especificar o secretario, tamén hai que cumplir unha normativa en canto a mocións de urxencias e un procedimento. E, bueno, hasta ahora aquí tampouco é que sexamos moi estrictos nese cumplimento e o mellor sí que hai que facer. Vale, a partir de aí, como vexo que non hai vontade de retirar as mocións, empezaremos pola moción do Partido Popular, moción Fondo de Cooperación COVID-19 Hostelería. Como ben saben, todas estas mocións a partir de agora hai que votalas para incluílas no orde do día e a partir de aí, se quedan aprobadas, pois se debatirán.
Por lo tanto, votos a favor da urxencia para a moción de hostelería do Partido Popular. Insisto, nós vamos a cumplir o acordo que temos, pero... Unanimidade, certo, non? por unanimidade. Sí. Ben, señora Castro, ten a palabra. Boas noites de novo. Nos, obviamente, esta moción non a imos a retirar porque é algo que, lóxicamente, estamos vivindo e é un tema moi preocupante que todos os meses traemos aquí algo parecido e neste caso, pois, estamos na mesma liña, non? A hostelería é un dos sectores nos que maior impacto teñen as restriccións sanitarias implantadas para a contención da pandemia da COVID-19. Trátase dun sector que abrangue a preto de 20.700 establecementos en Galiza. A maior parte pequenas e medianas empresas que son fonte de subsistencia de moitas familias galegas. Esta situación require dunha resposta institucional contundente e integral por parte das distintas administracións públicas, Goberno Central, Xunta de Galicia, Deputacións e Concellos, que contribuya a apoiar a supervivencia dos establecementos. Neste marco, a Xunta de Galicia leva meses mantendo un diálogo constante con representantes dos hostaleiros e hostaleiras. No seo desas xuntanzas acordáronse medidas como levar a cabo un plan específico axudas para o ocio nocturno por ser o sector que se mantivo totalmente pechado por máis tempo. E máis recentemente un plan de rescate a persoas traballadoras autónomas, microempresas e establecementos hostaleiros pechados por mor da pandemia. Este último plan está dotado de 86,2 millóns de euros e contén 3 liñas de axuda ás que pode acceder a hostalería, ademais dunha liña exclusiva para este sector dotada con 17 millóns de euros de crédito. Por outra banda, o Goberno galego habilitou tamén nos últimos meses liñas de préstamos directos para autónomos e pequenas empresas con máis problemas de liquidez por importe de 10 millóns de euros ou axudas para a adaptación das terrazas da hostelería e a adquisición de elementos de envasado de comida e bebida para entrega a domicilio ou a recollida no local, 3 millóns de euros. Ademais, avanzouse que as axudas continuarán mentres se prorrogue a situación. En paralelo, algúns concellos e deputacións habilitaron medidas de apoio normalmente non específicas para este sector, e o Goberno Central un plan de axudas ao sector Horeca que non incluiu axudas directas. Considerando que as achegas nos vindeiros meses deberán continuar dada a evolución da situación sanitaria, na súa xuntanza do pasado 13 de xaneiro, tanto o Goberno galego como os representantes da hostelería propuxeron abrir unha triple fronte mediante un fondo de cooperación COVID-19 que conte coa participación da Xunta de Galicia, Deputacións e os concellos para salvar do peche as empresas e autónomos da nosa comunidade. Seguindo o modelo da Comunidade Autónoma de Valencia, onde a Generalitat aporta o 50% de dito fondo, as diputacións o 30% e os concellos o 20% restante. Por todo isto, o Grupo Parlamentario Popular presenta a seguinte moción. Punto número 1. O Concello do Grove, en coñecemento da situación que atravesa o sector da hostelería na comunidade autónoma, manifesta o seu apoio á demanda dos representantes deste sector de que todas as administracións públicas, Xunta de Galicia, Deputacións e Concellos, contribuían de xeito coordinado e con medidas de contido económico no ámbito das súas competencias, a paliar a crise no sector co obxectivo de acadar unha resposta integral á mesma. O Concello do Grove comprométese a contribuir, xunto co resto de administracións públicas de Galicia, á creación do Fondo de Cooperación Galego COVID-19, ao igual que o que se aprobou na Comunidade Valenciana, co obxectivo de achegar á hostalería todo o apoio mobilizable dende o conxunto das administracións públicas galegas. A Xunta de Galicia aportará o 50% de dito fondo, as deputacións o 30% e os concellos o 20% restante. O Concello do Grove comprométese a estudar e, no seu caso, aplicar as demandas que o sector ten feito ás administracións locais no ámbito das súas competencias e que algunhas teñen desbotado públicamente implementar, tales como a reducción ou exención das taxas municipais á instalación de terrazas, a recollida de lixo e a auga para contribuir á supervivencia do sector hostaleiro durante restriccións máis elevadas. Punto número 2. A aplicación dos tipos mínimos legais no imposto sobre bens inmobles, IBI, bonificacións do imposto sobre construcións, instalacións e obras ou ICIO, en relación ás licenzas de obra que se soliciten co fin de adaptar os locais ás medidas de seguridade impostas pola situación sanitaria e bonificación do imposto sobre vehículos
vehículos necesarios para a actividade no caso do comercio e a hostelería. E o punto número 4, o Concello do Grove solicita ao Goberno do Estado que aplique unha reducción do IBE turístico ao 4%, que prolongue os ERTES de xeito consensuado cos axentes sociais e os abone en tempo e forma e que inclúa axudas directas ao sector da hostelería no plan de rescate aprobado polo Consello de Ministros. Ben, esta moción ven a ser máis do mesmo que vimos reclamando desde fai 6 meses. Debe ser xa a quinta moción que presentamos para ver se dunha vez por todas se dan conta neste Concello da problemática que estamos sufrindo todos os que estamos adicados ao turismo, á hostelería e ao comercio e outras empresas que tamén se ven afectadas de xeito directo ou indirecto por esta pandemia que estamos a atravesar. En outras ocasións se nos dicen que é cousa do PP, que é cousa que somos catastrofistas e que non é para tanto e que, lóxicamente, se desbotaron todas as mocións que levamos presentado en esta liña. Polo tanto, espero, tendo en conta a moción que vostedes van a presentar tamén por parte do Partido Socialista, que apoien esta moción que ademais foi consensuada polo sector hostaleiro, foi o sector hostaleiro que lle pediu á Xunta a creación deste tipo de fondos e este tipo de accións e por unha vez empaticen coa problemática que estamos a atravesar moitos de nós, nos apoien para dar, digamos, algo de respiro a todo este sector. Moitas gracias. Señor Otero. Sí, bueno, vexo que son tozudos na súa existencia en traer estas mocións, porque xa se, como dixo, xa se negaron varias veces. Non vamos a apoiala desta vez, si ben entendemos que Xunta e Estado son os que teñen que facer as maiores aportacións, incluso deputacións, pero creemos que desde o Concello tamén se pode facer algo, e a salvaguardar aos nosos veciños e veciñas, non? A hostelería, pero tamén a todos os que se viron perjudicados por esta pandemia. Seguimos reclamando esa mesa de negociación ou de recuperación ou de económica social, como queramos chamarlle, onde se poidan decidir todas estas medidas que poida aportar o Concello. A veces poden ser máximas, mínimas, pero todo eso vai axudar a calquera persoa prexudicada a sumar un gran para poder recuperarnos. Como dixen, vamos a apoiala, a ver se o Goberno tamén decide apoialo. Nada máis. Moi ben, gracias. Señor Outeiro. Sí, desde o BNG tampouco temos inconvinte en apoiar a moción. Certo é que realmente hai un pequeno abuso aquí por parte de que a Xunta pon o 50%, digamos, e as corporacións locais poñen outro 50%, repartido entre 30 as deputacións e 20 os concellos, polo cal non ten comparación ninguna o orzamento e a capacidade inversora que ten a Xunta de Galicia comparado coa administración local. Por lo tanto, aquí o que se fai é unha distribución entre Xunta e administración local, como digo, que a verdade é que non é igualitaria porque a Xunta manexa, como digo, un orzamento moi superior. Eso é un pouco abusivo para nós estas porcentaxes que se poñen, pero o espírito da moción pois podemos compartilo e, xa digo, axustando un pouquiño máis esas porcentaxes. Pola outra banda, pois non temos inconvinte en apoialo, é que pois no seu momento os responsáveis de Xunta, diputacións, federacións de municipios, etcétera, pois axusten mellor según a súa capacidade económica, pois a partida que lle corresponde a cada un. Entón, en principio, non temos inconvinte en apoiar esta moción. Moitas gracias. Ben, moitas gracias. Pois, como ben decía a propia voceira na súa exposición, dixo, isto é máis do mesmo, é a quinta vez que o traemos, e que consideran que pudo haber cambiado para que nos cambiemos a nosa intención de voto. Sinceramente. A ver,
plantexan un fondo de cooperación donde se di que a Xunta vai poñer o 50%, as diputacións o 30% e os concellos o 20%. E de canto vai ser ese fondo? Porque parece ser que quen decide de canto é o fondo é a Xunta de Galicia. E desde logo nos parece bastante incoherente en ese sentido. Estásenos a reclamar novamente, desde no punto 3 desta moción, o Concello do Grove, a rebaixa de impostos municipales, as bonificacións en impostos como IBI, CIO e impostos de vehículos, que isto sería para todos os veciños e veciñas do Grove, non só para o sector da hostelería. Pero como ben saben, ou deberían de saber, todos estes impostos é a porcentaxe fundamental dos ingresos do Concello do Grove. Rebaixamos todos estes impostos e os ingresos do Concello do Grove rebaixan. Saben canto acabamos de recibir de fondos da Xunta de Galicia para axudas COVID e tomar medidas? Saben canto é o importe? 0. 0 euros. O Concello do Grove ten recibido 0 euros para poñer en marcha calquer tipo de axuda á hostelería ou compensarnos coa reducción dos ingresos que poderíamos ter se aplicáramos isto. Polo tanto, para nós, a día de hoxe, aplicar isto económicamente non é viable. Non podemos asumir. Comprenderán que non vamos a votar unha cousa que non vamos a poder asumir. Queremos ser consecuentes. Saben canto recibe a Xunta de Galicia en fondos extra de Europa e do Goberno no orzamento que acaban de aprobar para este 2021? 1.140 millóns de euros. 1.140 millóns de euros. Que é o incremento dos ingresos que vai ter a Xunta de Galicia, que veñen prácticamente no 100% en fondos da Unión Europea e no fondo extra COVID do Goberno do Estado. E me queren decir que a Xunta de Galicia, que volvo a insistir, e sei que isto molesta, ten a competencia en turismo, resulta que nos exixe a nós que aportemos cartos, porque claro, como os concellos temos aquí a pedra filosofal e sabemos como facer cartos, os podemos poñer cartos cando non recibimos nada, pero temos que poñer, e enlazo co anterior, temos que poñer cartos para o servicio de atención a domicilio, temos que poñer cartos para cumplir co a lei de benestar animal, temos que cumplir cartos como nos vai a pedir o BNG para o decentamento das fachadas, temos que poñer. Outro secreto que tamén saben, todos os cartos públicos salen do mesmo orixe, dos ciudadanos, dos veciños e das veciñas. Que quero dicir con isto? Que curiosamente a mí me chama moito a atención que en todas estas mocións, saben como apoiaría este goberno? Si o Partido Popular incorporara un apartado que puxera a rebaixa que o goberno do Grove fixera en todos estes impostos se compensara económicamente pola Xunta de Galicia para que o Concello do Grove non tuvera ningunha baixada nos seus ingresos. Firmaba mañán. E vamos, lle dábamos todas as axudas que nos pidira a hostelería. Firmábamos mañán. Pero, home, é que non é de recibo. Se a Xunta de Galicia recibe os cartos, fondos extra, que está facendo con eses 1.100 millóns de euros? Nós, de feito, como ben decía a voceira do Partido Popular, vamos a presentar unha moción de apoio á hostelería total e absoluta e aos sectores económicos que peor están pasando no COVID, donde facemos fincapé en estas cuestións. Por lo tanto, non vamos a apoiar esta, porque ademais outros dous datos. Miren, os orzamentos aprobados polo Partido Popular na Xunta de Galicia para o 2021, a aportación que se fai ao turismo é das menos. E saben, a única partida de todas que baixa un 6%, e baixa, creo recordar, falo de memoria, pero están aí os datos, máis de 8 ou 10 millóns de euros. A única partida que baixa, os fondos que lles dan aos concellos. O Fondo de Cooperación Local aos concellos é a única partida do orzamento 2021 da Xunta de Galicia que baixa un 6%. Todos suben, pero a axuda aos concellos baixa. Bueno, pois xa que non recibimos axuda, a única que nos está axudando un pouco é a Diputación de Pontevedra, lóxicamente querrán reclamar e terán que decir
que pague o que ten os cartos. Por lo tanto, nós, o mismo que as 5 anteriores, ou as 4, porque esta é a quinta, e xa yo dixen da outra vez, sigan insistindo, porque a resposta vai ser a mesma. Nós, ou se nos dá unha compensación económica por quen ten os cartos, e por moito que lle moleste, é a Xunta de Galicia, ou non vamos a apoiar isto, porque isto significaría unha rebaixa de 200, 300.000 euros nos ingresos municipales, que de onde, a ver, que o problema é de onde sacamos para acometer o que temos que facer. Porque aquí temos que seguir facendo cousas. Por certo, eu creo que o maior apoio económico que lle podemos facer ao sector turístico da hostelería do Grove é volver a reactivar esta edición a Festa do Marisco. Ningún concello, con todas as bonificacións e rebaixas, inviste 900.000 euros como pechamos na Festa do Marisco 2019. 900.000 euros. Dos cales ben sabe vostede, señora Castro, que 200.000 salen do orzamento municipal. De verdad que consideran que bonificacións en algunha destas taxas compensa a aportación que o Concello do Grove fai a Festa do Marisco? De verdad? Me están dicindo eso? Nós vamos a seguir apostando por a Festa do Marisco. Ahora, vamos a seguir reclamando, por moito que lles moleste, que pague o que tenga competencia. E, por certo, hoxe, o que acaba de tomar a medida de pechar toda a hostelería non foi o Concello do Grove. Respeto esas medidas, estamos nunha situación crítica de pandemia, pero non foi o Concello do Grove que o proíbe abrir os establecementos hosteleiros. É a Xunta de Galicia. E como a Xunta de Galicia toma esa decisión, a Xunta de Galicia ten que aportar ese fondo que compense. Porque, ademais, xa o ten, xa o recibeu, xa está comprometido 1.100 millóns de euros que veñen da Unión Europea e do Goberno de España para axudas extraordinarias COVID. E dentro desas partidas as que pode dedicar, está a axudar a aquelas negocios e empresas que teñan reducido a súa actividade económica e os seus ingresos. Joder, pois, blanco en botella. No, e ainda nos piden aos concellos que poñamos cartos que non temos. É que non é serio, non é serio. Por lo tanto, non vamos a aprobar unha moción que sabemos que non van a cumplir. E, por certo, nin sabemos se vai a cumplir a Xunta de Galicia, porque até agora puxo 55 millóns de euros, agora anuncia outra axuda de... Hasta agora puxo, perdón, 22 millóns, agora parece que anuncia unha axuda de 50 millóns, pero eu que vexo e o que me traslada a hostelería do Grove que tampouco están recibendo grandes axudas económicas. E remato con outra apreciación, que xa é curiosidade. Falan de que hai que axudar ao sector, fala de que hai que darlle cartos, pero, por exemplo, a Xunta de Galicia habilita axudas por 3 millóns de euros para mellorar as terrazas e cubre como moito o 80% como máximo. Iso significa que calquer hosteleiro que quera decentrar a súa terraza ten que facer unha inversión. E resulta que ten que aportar cartos agora que está pechado. Como se axuda ao sector hosteleiro desa forma? É que non acabo de entender. É dicir, eu estou pasando fatal. Estou pedindo axuda económica porque non teño ingresos e agora me dan unha axuda donde podo facer como viña outro día. Non, é que quero facer unha terraza que me costa 10.000 euros e teño que poñer 2.500 euros. O resto me dá a Xunta, vou ao banco a pedir cartos. Pois, sinceramente, non acabo de entender. Non acabo de entender. Se agora estou pechado e non teño ingresos, é que, sinceramente, non acabo de entender. Por lo tanto, nós xa lles digo, non vemos a posibilidade de cumplir isto, porque quen ten que cumplir inicialmente é a Xunta de Galicia. E, por certo, non estou falando de nada novo. E remato. Xunta de Galicia, Prestige, Manuel Fraga Iribarne, Partido Popular presidente, axuda directa con renta a todos os traballadores do sector do mar, que durante meses, por culpa do Prestige, non puderon ir a traballar. Nin concellos, nin diputación. Xunta de Galicia. 2. Goberno do Partido Popular en Madrid. Crisis 2008-2013. 60.000 millóns de euros de fondo perdido de axuda directa a entidades financeiras. Nin concellos, nin diputacións, nin comunidades autónomas. E agora me quere decir que en esta situación non se pode habilitar fondos parecidos e temos que ser os concellos os que temos que poñer os cartos que non temos. Cartos que non temos. Non podemos compartir e, por tanto, non vamos a apoiar esta moción. Señor Cacabelos, eu a verdade, se chego a estar no seu lugar,
non podería dormir pola noite, e aseguro. Eu non sei como ten vostede a desfachatez de facer todos estes comentarios e de non poñerse na pel de todo o que se está vindo no noso concello. Caeríame a cara de vergonza, diga vostede, o todo o que está dicindo, xa me cae. O virus non entende de debates, señor Cacabelos. Non entende de siglas políticas. Sin a implicación de todo isto é imposible, señor Cacabelos. E a vostede se lle pediu por activa e por pasiva a chegarse, a poñerse do lado dos hostaleiros e dos comerciantes e baixar impostos, e o único que fixo foi subilos, señor Cacabelos. E que nin siquiera fixo amago de axudar. Foi capaz, en plena pandemia, de coller e subir a taxa da auga. E que me caería, de verdad, a cara de vergonza tendo a situación pola que están pasando moitos dos que están aquí, de que viven, e vostede dice que xa facemos a festa do marisco. Pero vostede que pensa? Que os hostaleiros, todo o seu negocio xira en torno á festa do marisco? Que pasa coa Semana Santa? Que pasa co verán? A festa do marisco supón como moito un 20% dos ingresos que reciben os hostaleiros. E vostede concentra os esforzos na festa do marisco. Está vostede equivocado lonxe. E eu lle pregunto unha cousa. Que lle vai a decir á xente, por exemplo, os que están cos ERTES que ainda non cobraron a día de hoxe? Que un ERTE que o mes de novembro non o chegan a cobrar ata xaneiro, supostamente a principios, e o outro día falaba con xente que temos nós no ERTE, estamos a día 25, debeu ser o día 23 cando falín e ainda non habían cobrado. Que lle dice vostede a esa xente, señor Cacabelos? É que me cae a cara de vergonza só de escoitalo. Pero vostede, isto non vai con vostede. Non, está claro. Vostede vai noutro universo paralelo. É que me cabrea, fíxese. Cabréame que vostede non teña a voluntad de poñerse na pel da xente que o está pasando mal, que non ten para chegar a final de mes, señor Cacabelos. E vostede non fai nin o amago. A hostelería, aquí hubo 239 empresas que recibiron axudas. De que non recibiron, señor Cacabelos? Da Xunta. Canto puxo a Diputación e o Concello? Cero puxo. Houbo varias liñas de axuda, liñas de microempresa, e que ademais hoxe sale na prensa falando de medias que non sei que dice 230 euros cada 6 meses. Vostede, de verdad, que me falaba a min de coñecementos orzamentarios e que me abruma que vostede faga ese tipo de medias, que non teñen nada que ver, non teñen nin pés nin cabeza, señor Cacabelos. E que me cabrea, fíxese vostede. Me parece indignante que non sexa capaz ni siquiera de facer o amago, como fixeron outros concellos. Outros concellos baixaron impostos. Que fixo vostede, señor Cacabelos? Que é o que vai a facer vostede para apoiar a hostelería deste pobo? Dígame, contésteme. É que parece impresionante que despois sexan capaces, e xa lle contesto na seguinte moción que me vai a escoitar, sexan capaces de traer a seguinte moción. É que a min caeríame a cara de vergonza, señor Cacabelos. Vostede que pasa, non fala cos hostaleiros? Hai algún hostaleiro que lle dá a razón a vostede? Algún? O dudo moito, moitísimo. É que é lamentable que me fagan esos comentarios. E esta moción que traemos hoxe non a parin eu. Non se me ocurreu a min. A presenta un sector enteiro de hostelería, o cal vostede lle dá a espalda. E me salta con que xa facemos a festa do marisco. Señor Cacabelos, a festa do marisco, como lle repito, supón un 20% dos ingresos. E levamos pechados meses, señor Cacabelos. E o miércoles vamos a ter que volver a pechar. Xa sei que non é culpa súa. Pero empatice e póñase vostede na nosa pel, que non o está facendo. E perdone que elevo tono de voz e xa lle pido perdón, pero que me parece unha falta de respeto.
Parece unha falta de respeto a todos os hostaleiros, o turismo e a xente dos comercios. E a toda a xente que depende da economía que está por terra. E vostede non fai absolutamente nada para axudar. E non teño máis que decir. Moitas gracias, señora Castro. Mire, primeiro, subir a taxa de agua, non, subimos a taxa do saneamento. Lamentablemente, porque a Xunta de Galicia nos traspasou unha edad que costa 500.000 euros ao ano. Vostede dicía, é que eu non sería capaz de facer eso. Xa, por eso está na oposición. Porque, escoitando o que dicía na declaración de prensa, que para vostede cuadrar os gastos e ingresos municipales non é unha prioridade, ahora mesmo entendo todo. Pois nós si temos que facer con responsabilidade, e non sabe a de noites que non durmo por estas cuestións. E sei que meus compañeros tamén. Pensa vostede que para nós subir o que tuvemos que facer de subir a taxa de saneamento foi unha cousa agradable? Foi responsable, pero nada agradable. Primer punto. Segundo punto. Canto puxo a Diputación o Concello? É que o que non acaba de entender é que a Diputación e o Concello non temos que poñer fondos agora. É a Xunta de Galicia a que ten que poñer, porque é a que os ten. E ten a competencia de turismo. Iso é o que vostede non acaba de entender. Non acaba de entender. E, por certo, analice un día esas rebaixas de impostos que fixeron varios concellos, analice económicamente o que lle supón un hosteleiro. En algúns casos, rebaixas de céntimos. E nós aquí queremos ser rigurosos e serios. E non vamos a facer aquí, porque podía facer mañán, de verdad que podo facer mañán unha rolda de prensa, que sei que me aplaudirían, vamos a baixar un 1% a taxa de lixo. Que supón eso para un hosteleiro? 20 euros o ano. Pero non nos engañemos, home, que non fixeron nin os números. Aquí, quen ten os cartos é a Xunta de Galicia. E me remito á moción que vamos a debatir agora. Segundo punto, 239 solicitudes foron aprobadas, 358.000 euros. Divida vostede, a mí me sale unha media de 1.500 euros de axuda. Si foi, desde que temos a pandemia, a axuda que lle da Xunta á hostelería, 1.500 euros, por certo, moitos non poderon acceder a ela, porque a Xunta non lles permitía poder acceder se tiñan o negocio pechado, primer punto. Segundo, a axuda mínima que recibiron moito foron 800 euros. Dito polos hosteleiros. 800 euros. Esa é a gran axuda da Xunta de Galicia que vai resolver os problemas, non? Por favor, home. E mire, a vostede é que non entendo, xa definitivamente non entendo. Xa non entendo. É máis, non quería debatir máis, pero é que me leva aí, é que me leva a eso. Vamos a ver. O ano pasado, Consello Local de Turismo, se me criticaba porque non fixamos nada na Festa do Marisco, que é un evento que hai que salvar, que é un evento que había que sacar adiante, porque a hostelería do Grove, do Salnés e da provincia de Pontevedra é importantísimo. Hoxe nos di que non é para tanto. Pero, curiosamente, acaba de dar un dato vostede, non eu, a Festa do Marisco supón un 20% da facturación anual dos negocios. Un 20% da facturación. Vostede pensa que algunha bonificación que podamos facer no imposto do IBI, do ICIO, de vehículos, que vostedes están pedindo aí, da taxa do lixo, chega ni ao 1% da facturación. Ni ao 1% da facturación. Chegaría esa axuda. E me está dicindo que a Festa do Marisco, que provoca o 20% dos ingresos, pois que tampouco é tan cousa. Por certo, saben o que tuven dos hosteleiros? O ano pasado me recoñeceron que é importante para todo o sector a Festa do Marisco. Esperemos que este 2021 saia adiante. E en eso estamos. E lle podo garantir que non é que fale con moitos hosteleiros, cos que suelo falar. Moitos hosteleros. Non vivo fora da realidade. Non vaya por aí, señora Castro. Para nada. Ahora, quen ten que poñer os cartos aí é onde non nos vamos a poñer de acordo. Porque sabe o que me molesta de todo isto? O que me molesta de todo isto é que se aquí no Grove os veciños non queran gobernar o Partido Popular
e na Xunta de Galicia, gobernado o Partido Socialista, vostede sería a primeira en estar reclamando a Xunta de Galicia do PSDG un fondo de axuda á hostelería. E aquí o Concello do Grove, non. E sabe por qué? Porque se fora obxectiva, seria e rigurosa, sabería perfectamente que unha vila como Grove, co orzamento que ten e os ingresos que ten, non pode facer o que vostede está pedindo na moción. Polo tanto, por que lle costa tanto recoñecer que a competencia, o fondo económico, a inversión e a capacidade económica ten a Xunta de Galicia e non o Concello do Grove? É tan difícil pensar en eso. O único que está obcecada porque a Xunta de Galicia ten o seu mismo color, que é o Partido Popular. Se fora de outro color, de cabeza sería a primeira en criticar. E, polo tanto, aí non podemos estar de acordo. Non podemos estar de acordo. Retiro o punto 3 e nós votaremos a favor desta moción. Retiro o punto 3. Por certo, e desde logo, o 20% dun fondo de cooperación que non se sabe ni de canto é, a saber, porque tampouco nos fiamos deso. Pero aquí, os cartos e a Xunta, e se non, saquen o punto 3 e sustitúen ese punto 3 por a Xunta de Galicia compensará económicamente no importe e o montante económico igual que a rebaixa e as bonificacións de impostos municipales que o Concello do Grove lle faga a hostelería. Poñan eso e feliz. Que pasa? Sabe o que vai a pasar? Que a Xunta de Galicia non vai aportar nada ao Concello do Grove. Nada. Porque non está contemplado nos orzamentos. E máis, baixaron. Entonces, isto é a estrategia Núñez Feijóo. Yo invito, tú pagas. Eu aprobo as cousas e vos poñede os cartos. Que non, home, que non, que non, que non. E a ciudadanía ten que saber claramente. Estamos nunha situación moi grave sanitaria, pero ten que sabelo. Xunta de Galicia ten os cartos, ten o fondo, ten as axudas da Unión Europea e do Goberno. O Concello do Grove ten 0 axudas. 0. E, polo tanto, me está pedindo que do ingreso e do orzamento normal, que apenas nos dá para cubrir os gastos que temos, restemos cartos para facer algo que ten que facer a Xunta de Galicia. Pois aquí ven o debate, señora Castro. Competencias. Nós defendemos que estas competencias son Xunta de Galicia, vostede di que aquí hai que repartir entre todos. Pois non é así. A política non é eso. A política non é eso. E as decisións políticas, eu xa sei que o COVID ten un problema sanitario, pero isto é política. E hai que arrimar todos os ombros, pero uns máis que outros. E a Xunta de Galicia, cando arrime o que ten que arrimar, cando propoña o que nós vamos a falar na nosa moción, entonces podemos empezar a estar de acordo. Pero, mentras tanto, por favor, home, non. Aquí o que hai que exixirlle a hostelería do Grove é que se plante e mire para a Xunta de Galicia e que lle diga claramente queremos máis cartos, porque estamos pechados pola súa decisión. Iso é o que ten que facer a hostelería do Grove, porque a Xunta de Galicia ten os cartos e ten a competencia. Iso é o que hai que facer, e vostede ao frente. Ben, pasamos, polo tanto, a votar a moción do Partido Popular. Moción presentada, Fondo de Cooperación COVID-19 hostelería. Si me permite, señor Cacabelos, pecho eu a moción, non a pecha vostede. Pois, como non pedía a palabra, quen que xa íbamos a votar? Claro que sí. Non se dá o caso. Mire, unha cousiña que lle quero deixar ben clara. Eu non son como a vostede, señor Cacabelos. Non poña a vostede os seus pensamentos nos meus que para nada concordan. Se eu estivera de alcaldesa, dende logo que non faría o que está facendo vostede. Eso non lle quepa a menor dúbida. Porque, como lle dixen antes, isto é unha cousa que xa non é política, señor Cacabelos. Xa non é política. É entender a situación que está pasando a día de hoxe. E dice vostede que a Xunta de Galicia é a única competente en isto. É que vostede o único que pode facer é subir impostos. Eso é o que lle están pedindo os hostaleiros deste pobo. Encima, os invita a facer unha sentada na Xunta de Galicia ou unha manifestación. E que lle habría que facer a vostede, señor Cacabelos? Que o único que se lle ocurriu foi subir impostos desde que empezamos esta pandemia. E que non fixo nin o amago. E falaba vostede antes das aportacións que fan a Xunta das terrazas.
recórdolle que además vostede máis eu falamos precisamente deste tema, que está facendo o Concello para facilitar as cousas para que a xente, os hostaleiros poidan ter este tipo de terrazas? Que está facendo o Concello? Que lle contesta o Concello, señor Cacabelos? Es que hasta enero non se solicitan las terrazas. Eso foi a contestación que lle deu o Concello. Cando realmente sabe vostede que a única vía posible de xeración de ingresos ata o de agora eran precisamente as terrazas. E se hai algún hostaleiro que lle estaba demandando a vostede ampliar a terraza, o que tiña que vostede facer é polo menos empatizar e autorizar. Cousa que ata a data non fixo. Non, agora xa, a partir de mañán xa non fai falta. Pero non me saia por aí, porque o Concello tamén pode facer cousas para apoiar os hostaleiros, cousa que non están facendo. E a hostalería sí recibiu fondos. Pero canto recibiu da Diputación? Pregunto. A Diputación non ten competencia en eso, solamente a Xunta, ou o Goberno Central. O Goberno Central non paga nin os ERTES. E de gracias que a Xunta de Galicia fai algo. De gracias. Pero esta non é a última liña. Houbo 3 liñas de axuda para os hostaleiros. Os que recibiron 800 euros e os que recibiron bastante máis. Todo depende, non me volva outra vez, e xa yo dixen ao principio, non me faga medias, non se poden facer medias neste caso, porque as empresas non son as mesmas, non tiveron todos as mesmas pérdidas, non están todos na mesma situación, non pode facer medias aquí, non leve os números ao seu terreo, isto non é así, non funciona así. E vostede sabe, se non o sabe, yo digo, vai haber un segundo plan de rescate para a hostelería. Canto vai a facer a Diputación ou canto vai a facer o Concello? 0. Xa non lo ten demostrado. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Procedemos a votar a moción do Partido Popular. Votos a favor. 3 e 2, 5, 7. PP. Izquierda Unida, Partido Popular e Bloque Nacionalista. Sí. Abstencións. En contra. Sí. Partido Socialista, sí. Vale, queda rexeitada a moción do Partido Popular. Traemos a continuación a moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE na que se solicita a creación dunha liña de axuda aos sectores afectados polas restriccións sanitarias. Igual que a anterior, é unha moción de urxencia, polo tanto, primeiro votamos a urxencia e despois debatimos se é o caso. Votos a favor da urxencia incorporar a orde do día. Sí, un segundo, por favor. Que uso una moción. Sí. Urxencia, por favor. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Ben, gracias. Vale, se incorpora, ben. Pois paso a darlle lectura de xeito rápido a esta moción que vai, unha moción que presenta o Partido Socialista, que vai presentar en toda a provincia de Pontevedra e que expón así. Desde o inicio da pandemia, algúns dos sectores productivos desta provincia están a enfrontarse a unha realidade que os afoga cada día facendo insostible a continuidade de moitas pequenas e medianas empresas vinculadas á hostelería, ao comercio, coas actividades de ocio ou recreativas ou axencias de viaxe, entre outras. As dificultades son aínda maiores entre aquelas empresas que se ven sometidas a restriccións derivadas da pandemia con peches dos seus negocios ou limitacións de presenza, sendo o exemplo máis claro desa situación o da hostelería. Compartimos que a toma de decisións para protexer a saúde da ciudadanía ten que ser unha prioridade, pero non pode perderse o obxectivo de salvagardar tamén a economía de centos de miles de familias cuxos únicos ingresos dependen da súa actividade laboral. A aplicación de modelos como implantado en Alemanha, onde calquera restricción sanitaria ben acompañada de liñas de axudas para os sectores afectados ten que ser o modelo a seguir. Todo máis no momento no que a Administración Autonómica, que é a competente para ordenar ditas restriccións, ten ao seu dispor recursos para facer efectivas as axudas. En Galicia estamos en disposición de aplicar un modelo similar ao alemán e facerlle fronte non só a difícil situación económica das PEMES desta provincia, senón tamén de protexelas frente ás perdas derivadas das restriccións sanitarias aplicadas até o momento, xa que durante o ano 2020 o Goberno estatal ten remitido á Xunta de Galicia
recursos non reembolsables a través de fondo COVID estatal para compensar a caída de ingresos pola reducción de actividade económica por valor de 224,10 millóns de euros. E acaba de anunciar o reparto de 441 millóns de euros a través dos fondos de reactivación europea para que, entre outros obxectivos de carácter social, poida prestar apoio en forma de capital circulante ou de apoio á inversión para as PEMEs. Asemade, os orzamentos de ingresos da Xunta de Galicia teñen crecido un 13,98% gracias na súa maior parte ás novas transferencias que virán de novo a través dos fondos extraordinarios estatais e dos fondos de reactivación europea, o que vai supor a chegada de fondos extraordinarios para afrontar esta situación epidemiolóxica. Así pois, a Xunta de Galicia dispón de recursos extra que lle permitirán dar as axudas que reclama o sector da hostelería e do comercio para afrontar as dificultades actuais que se ven a topar a medio e longo plazo. Non pode ser a única iniciativa que puso en marcha a Xunta de Galicia ata o momento fora habilitar unha axuda económica de 22 millóns de euros, que ademais de resultar totalmente insuficiente, non está repartida na súa totalidade, nin alcanza as cantidades anunciadas para cada establecemento. O mundo local desta provincia sempre nos mostramos dispostos a axudar os sectores afectados. Mostra disto é que, sen competencias e sen ter recibido un solo euro, para afrontar aquí se habilitamos todas as medidas que nos permite a lei, asumindo incluso competencias que non son propias. Pero a realidade golpea con dureza a cidadanía e non podemos deternos polo que continuamos dispostos e dispostas a seguir traballando e a chegar a acordos interadministrativos para consensuar axudas medidas e líneas de apoio dirixidas aos sectores afectados pola COVID-19, atendendo o nivel competencial económico de cada administración. Por elo, instamos primeiro a Xunta de Galicia a aprobar un decreto de xeito urxente no que se contemple de forma inmediata axudas para os sectores afectados polas restriccións sanitarias acordadas pola Administración Autonómica, así como a creación dun procedimento urxente, áxil, sinxelo para facilitar o acceso inmediato aos sectores afectados e estas axudas a través dun portelo único, xestionado polos concellos con todas as garantías de transparencia e equidade. Eliminar e bonificar, tal e como pide o sector, o tramo autonómico do IRPF e o canon do agua, do lixo e o eólico, no caso no que aínda non o teñan aplicado. Adotar o modelo alemán ante calquer nova restricción que a situación sanitaria obrigue e, deste modo, incluir nos mesmos decretos sanitarios o volumen de axudas para facer fronte ás consecuencias que xera os sectores afectados. Segundo, instamos á Diputación de Pontevedra participar económicamente na liña de axudas aos sectores afectados na mesma, porcentaxe sobre o orzamento provincial que a porcentaxe que aplica a Xunta a este fondo sobre o seu orzamento, nas condicións que se acorden nunha mesa institucional en canto a contías globais, destino e xestión desas axudas. Manter e reforzar, se fose preciso, as liñas de actuacións e programas que a Diputación ten en marcha por sectores afectados, a saber, Teu Primeiro Emprego, plans de formación, promoción de turismo e consumo, e, se fora posible, a presentación de proxectos que beneficien a eses sectores de financiamento de fondos europeos, así como a flexibilización no uso dos recursos que chegan aos concellos para que estes poidan ser destinados a establecemento dunha liña de axudas aos sectores máis afectados pola situación pandémica. E, pola súa banda, o Concello do Grove comprométese a exixir a Xunta de Galicia que convoque unha mesa institucional na que se acorden as axudas, achegas e xestión das axudas, a apoiar ao comercio e a hostelería tanto a medio como a longo prazo con campañas de promoción, reactivación do consumo, promoción do turismo e a través de medios online e offline, coa colaboración da Diputación de Pontevedra e do sector. Como ben decía antes e veño argumentando, e como acaban de escoitar, a Xunta de Galicia ten un fondo de 665 millóns de euros para axudar, entre outros, os sectores económicos perxudicados polas medidas sanitarias. Repito, 665 millóns de euros. Ata o día de hoxe, para a hostelería, a Xunta de Galicia ten posto un fondo de 22 millóns de euros. Ese fondo que aquí no Grove reparteu 358.000 a 239 solicitudes. Moitas, como dixen antes, quedaron fora
donde o importe mínimo son 800 euros que recibiron moitos, e outros recibirían outro tipo de axudas, pero a media da axuda está en 1.500 euros. Polo tanto, que é o que pedimos? Ademais, como decía antes, o orzamento da Xunta creceu un 13% gracias a estas axudas extraordinarias, e o que vimos a reclamar aquí é, primeiro, a Xunta que é a competente que poña un fondo que os concellos de Pontevedra estimamos en 250 millóns de euros, 250 millóns de euros, para axudar aos sectores económicos, turísticos, de comercio e de outras características. E a partir de aí, ver que porcentaxe do orzamento dedica a Xunta de Galicia e nós lle pedimos á Diputación que aplique o mismo porcentaxe no seu orzamento. Porque son quen pode axudar, pero aquí claramente quen ten os fondos europeos e os fondos do Estado é a Xunta de Galicia. Que fai a Xunta de Galicia con estes fondos? É o que preguntamos e o que queremos saber. Canto vai axudar a hostelería? Con 22 millóns de euros non chegan. Con 50 máis non chegan. Ten 660 millóns. Canto vai a poñer a Xunta de Galicia? Canta axuda directa lle vai a dar a todo o sector hosteleiro? Iso é do que se ten que falar. Deso é do que se ten que falar. Porque esas axudas sí que poden resolver a renta e o ingreso de moitos negocios de hostelería. Pero insisto, coa rebaixa de determinados impostos locales non resolvemos ningún problema da hostelería. Por lo tanto, esta é a moción que presentamos desde o Grupo Socialista, que pedimos o seu apoio porque queremos que o que ten as competencias e os cartos que o exerza. E este caso se chama Xunta de Galicia. Abrimos turno de intervención. Señor Otero. Ben, primeiramente, non entendo moi ben o orden das mocións que se están debatindo hoxe, porque sempre se fixeron por orden de chegada ou de rexistro, e creo que hai varias que están por diante, pero, bueno, decisión do goberno, ou do alcalde, neste caso, pero, bueno, que non nos parece normal porque sempre se fixo da outra maneira. O seu significado terá. Unha apreciación da moción anterior, que pensei que o que lle facía dano, o que lle causaba problema era o punto 2, o que falaba do fondo de compensación, ese que había que aportar o 20%, e resulta que era o punto 3, no que non había compromiso para nada. Básicamente, a estudiar unha serie de propostas e despois aplicalas e era o caso, o sea que xusto lle foi a molestar ou votaron en contra dunha moción solo por un tema de estudiar aplicar rebaixas no Concello do Grove. Ben, pois non entendemos. Como tampouco entendemos que sexa agora vostede quen está pidindo ya a Xunta de Galicia unha mesa local, unha mesa de negociación, cando aquí se la va pidindo reiterada veces. O sea, xa non sei nin cantas veces se pide unha mesa de reconstrucción, como dixen antes, económica, social, para intentar buscar medidas que poidan paliar esta crise ou axudar, se se podía, con medidas económicas dentro do Concello, pero vostede pasa, e agora pide a Xunta. Recordo que daquela dicía que o pobo lle dou unha maioría, que se tomaba esas decisións. Desgraciadamente, eu lamento bastante que a Xunta tamén ten esa maioría, e tamén tomará esas decisións, pero, bueno, que sepa que vamos a apoiar esta moción porque estamos de acordo en que hai que aportar, que ten que ser a Xunta quen ten que aportar o máximo, lógicamente, tamén hai quen toma a decisión, como dixo, de cerrar ou non pechar, entón, cando se pecha, isto ten que ir ligado a axudas económicas, como ten que ser, e por eso vamos a apoiar a moción. Dende aquí, dende o Grupo Municipal de Esquerda Unida, o noso total apoio a todos os afectados, e sobre todo o sector da hostelería que o está a pasar bastante mal, está sendo unha das que están a pagar os platos rotos dunha situación na que creo que debemos poñer máis da nosa parte para que non suceda isto. Nada máis. Ok, gracias, señor Outeiro. Sí, boas, creo que se me oe. Sí. Ben, a verdade é que, efectivamente, a nos parecenos inaudito que vostede non apoie unha moción simplemente porque a presenta o Partido Popular
hai que decirlo prácticamente así, e donde o Concello realmente non se comprometía nada máis que a estudar esa posibilidade de eximir de impostos a hostelería e, nomeadamente, certos impostos que van relacionados tamén co consumo desa hostelería. Porque vostede, eso, fala do recibo do lixo, pero non é tamén bastante injusto que un negocio que está pechado e, por lo tanto, non produce lixo, que teña que pagar o recibo do lixo? Non é bastante injusto que un negocio que non pode usar unha terraza teña que pagar ese canon de terraza? E así outro tipo de cousas, o propio consumo de agua, o propio saneamento. Eu a verdade que sempre digo que é preferible que pois un sector, unha empresa, un negocio, un comercio, pois é mellor que pague menos e siga pagando que teña que pechar. Porque se ten que pechar xa non vai pagar máis. Directamente xa vai deixar de pagar. A parte do drama que vai constituir pois para esa familia, pois para ese propietario dese negocio, para os empregados que traballaban aí, etcétera, etcétera. Por lo tanto, non me parece moi de recibo pois rexeitar por rexeitar tipo de moción. E ben é certo que vostede, desde que comezou a crise, que vai xa para un ano, tuvo un trato totalmente... Perdón, activa o micro, Eladio, que se che acaba de apagar. Sí, pero aquí puxame que foi o anfitrión que me apagou. No. Vale. Digo, decía que desde que comezou a crise o papel deste goberno municipal, nomeadamente o seu alcalde, foi un papel prepotente e despótico de cara á oposición. Non nos convocou nunca a nada. Non quere acordar nada. Si nunha pandemia, nunha situación tan grave como esta, pois non quere consensos, non quere acordos, non quere que todos tiremos polo mesmo carro, non sei en que momento necesitará eso. Aí demostra o talante que ten. E nós non temos inconvinte en apoiar calquer moción que veña en apoio dos sectores que se están sufrindo e padecendo esta pandemia. Non temos reparo en que o presente, levantaremos a man para apoiar a estes sectores que van a sair desta crise desarbolados, con moita xente, con negocios pechados e moita xente que se vai dar conta que políticos municipais, políticos autonómicos, políticos estatais os deixan de lado. Pouco máis temos que decir. Vamos a apoiala e non estamos de acordo coa actuación deste goberno e non estamos de acordo coa hipocrisía de pedir na Xunta o que vostede nos nega a toda a oposición no Concello. Eso é ser un hipócrita político. E iso é o que fai este alcalde con este tipo de mocións e con este tipo de decisións. Nada máis. Gracias, señora Castro. Eu que sería moi franca. A verdade, cando vin esta moción, dixen, bueno, por fin, o Partido Socialista se vai a dar conta da situación que están a vivir os hostaleiros, porque tendo en conta a moción que vostedes propoñen, digo, bueno, pois xa que agora se dan conta de que a hostelería necesita axuda, pois será que van a votar a favor da nosa. E a verdade é que lle digo que o iba a celebrar, porque por fin se deran conta desta situación, que están a vivir moitas pequenas e medianas empresas no noso Concello, e a verdade é que me apena enormemente que por parte do equipo socialista sexan capaz de votar en contra a nosa moción e teñan a desfachatez de presentar esta aquí. Primeiramente, porque, como xa lle dixen, o Partido Popular leva 6 meses pedindo axuda para a hostelería, para comercio e para todas as empresas afectadas. 6 meses que nos tumbaron abaixo todas e cada unha das mocións que presentamos porque non lles convén. Non lles convén aceptar que o Concello tamén ten que formar parte da solución, ainda que vostede diga que non vai con vostede, ten que ser parte da solución do problema que estamos a vivir, que vostede non é consciente. Ao igual que a Diputación,
ao igual que a Xunta de Galicia e ao igual que o Goberno Central, porque todos teñen que aportar o seu grande área, por iso nós presentamos a nosa moción. Un apoio compartido por todas as institucións públicas, que era o que propoñíamos. E, sen embargo, vostedes votan en contra. E levan 6 meses dicíndonos que non. Que o Concello non vai a apoiar mocións como estas. Que o Concello non vai a ser flexible nin o máis mínimo. Que o Concello non vai a baixar impostos. Tampouco vai a reducir taxas, como a das terrazas, lembrase que lles prometeu aos hostaleiros e que despois acabou cobrando. Tampouco vai a cobrar impostos que non se viñan cobrando a todo agora, sin embargo cobrounos, como a IBI rústica. E tampouco anticipando o cobro das taxas, como xa fixeron en decembro co caxo do lixo, e non me quero estender. E agora se presentan cunha moción que, a verdade, un se separa lela detidamente, empatizando un pouco cos hostaleiros, como lle decía antes, cousa que, lóxicamente, a min polo menos non me costa, en absoluto, porque tamén o estou a vivir, pois resulta que vostedes nos traen unha moción tipo. E falo de moción tipo porque nin se molestaron en eliminar a parte onde fala do canon eólico. O mellor é que eu me perdín algunha cousa, se é así, corríxame, de verdad. E xa me dirán vostedes se temos un parque eólico aquí no noso concello, do que eu non me decatara. O mellor resulta que o canon eólico é por outra cousa, pero xa mo explicarán. E resulta que propoñen bonificar o tramo autonómico, fíxense vostedes, o tramo autonómico do IRPF, curiosamente, verdade? E que pasa co outro tramo, señor Cacabelos? Que pasa co tramo estatal? Claro, eso non lle interesa. Non lle interesa porque eso depende dos nosos amigos alá en Madrid, verdad? E teñen a desfachatez de vir aquí a propoñer a bonificación do canon da auga. Pero claro, a subida da taxa municipal da auga, esa non. Esa subímola. Esa hai que subila. Esa non pode ser de outro xeito. Esa, como xa lle dixen, nos posicionou como o único concello de España que subiu taxas en pleno confinamento, señor Cacabelos. Se olvidan vostedes que fai uns meses xa se propuxo por parte da Consellería unha bonificación dese canon. Que non sirve para nada? Pode ser. Que non se molesten volver a repetirmo, de verdad, e propoñen bonificar o lixo, cando nós previamente xa llo viñamos solicitando, pero agora, como está dentro da súa moción, vostedes propoñen bonificar o lixo. Pero vostedes collen e montan unha indignación colectiva cobrando o lixo en decembro, coa que está caíndo. É que vergonza lle debería dar. E ademais din de apoiar o comercio e a hostelería con campañas de promoción e reactivación do consumo e promoción do turismo. Como dice, a través de medios online e medios offline. Mire, eu lle pregunto, que foi o que fixeron vostedes, e lle volvo a repetir, a parte de nada neste concello? Que campañas promoveron vostedes a nivel turístico neste concello? Si nin siquiera son capaces de facer un plan estratégico, señor Cacabelos, e mellora a páxina web. Seguimos coa mesma páxina web, pero vostede fala de promoción online e offline, que está de moda agora mesmo. E seguimos coa mesma páxina dende fai séculos. E despois, recentemente, propoñen unha páxina de reactivación do comercio. E pregunto, solo por curiosidade, cantas ventas se levan xeradas nesa páxina? Sexan sinceiros. Explíqueno aquí mesmo. E resulta que, cal é a sorpresa, que a Mancomunidade vai e crea outra páxina. Que pasa, que non podían unificar esforzos? Explíquenlle vostedes a toda a veciñanza a que se dedican vostedes a parte de malgastar os cartos, señor Cacabelos, e facer que fan, como lle digo moitas veces, pero vostedes seguen sin facer nada. Explíquenllo. Esta moción, de verdad, é que me indigna, non mintan, non atraian vostedes para axudar a hostelería agora. O sea, en 6 meses non o fixeron e agora, de repente, queren axudar a hostelería e ao comercio. Que non nos tomen por parvos, señor Cacabelos. Esta moción atraen con unha clara connotación política. Nun solo sentido. Porque é o único sentido que saben vostedes. E xa cansan, señores.
créanme que con esa matraca da xunta pa aquí, a xunta pa ali, pero que fan vostedes, señores concelleiros do Concello do Grove? Que fan vostedes? En que están vostedes axudando aos hostaleiros deste pueblo? Cóntenme, porque eu, que o padezo, e como a min o veñen padecendo todos os hostaleiros do Grove e os comerciantes e os outros sectores, que non me quero olvidar de ningún que está afectado por esta pandemia, que están facendo vostedes por esta xente? Ilústrennos, de verdade. E non me saian pola tanxente como soen facer. Que vai a facer o Concello do Grove para apoiar a hostelería e o comercio local? Unha páxina web online. Cantas ventas tiveron vostedes? Que plan de acción municipal teñen vostedes para axudar a hostelería deste pueblo? Créanme, que a verdade é que é unha cousa que me quita o sono, que me quita o sono. Vostede dice que non pode dormir, pois imagínese eu, señor Cacabelos, que o padezo a diario. E como a min, toda a xente que o está a vivir. É que, de verdad, necesito, de verdad, saber que vostedes van a facer algo. Pero accións concretas, señor Cacabelos. Non me saian con que estamos en proceso, como acostuma vostede, están estudando, estamos valorando, saia vostede pola tanxente. Díganme, señores do PSOE, que están a facer vostedes? E deixen de perder o tempo. Deixen de perder o tempo en discusións partidistas, en intereses partidistas, porque esta moción ten un claro interés partidista. E non saian vostedes como defensores da hostelería, porque non o demostraron nestes 6 últimos meses, nin o están a demostrar, porque se demostrasen, como alegando o que decía o señor Outeiro, o señor de Esquerda Unida, hai que apoiar, dá igual o partido que sexa. Que fan vostedes? Cero. Iso é o que fan vostedes. Moitas gracias. A ver, empezo por esa última frase porque a máis enlaza co que dixo o señor Outeiro. Nós estamos dispostos a apoiar todas as mocións que veñan aquí a apoiar o sector da hostelería. Claro, lógico, porque a vostedes non lles costa nada. Poden apoiar todo o que apareza por aí. O que temos que manexar o presuposto somos nós. Os que temos que facer os números somos nós. O que sabemos a cantidad de gastos que temos que afrontar somos nós. Os que sabemos e xestionamos os ingresos que podemos dispor somos nós. Entonces nos corresponde a nós hoxe tomar decisións. Que estamos a facer? Por mire, a resposta é clarísima. Pedirlle á Xunta de Galicia que invista no turismo e no sector da hostelería e do comercio que está afectado pola pandemia os 660 millóns de euros que acaba de recibir como ingresos extras precisamente para facer fronte aos problemas económicos xerados por COVID. Quen ten os cartos e quen ten a competencia. Como non son capaz de facerlles entender isto, pois tampouco vou insistir moito máis. Aquí hai unha cousa moi clara e que si hai que explicarlle aos veciños e as veciñas. Non o Concello ten que facer todo. Non, que iso é o que está pasando nos últimos anos. Non temos que facer todo. Aquí hai diferentes administracións que teñen diferentes competencias e que teñen diferentes orzamentos para levar adiante esas competencias. E o único que reclamamos é que, en este caso, quen ten a competencia e os cartos, a execute e aplique os cartos. Non queda outra. Insístolle, xa presentaron 5 mocións, e eu acabo de explicar 1000 veces. Non temos capacidade económica, para esas axudas, que, por certo, sabe vostede, porque como vexo, é empresaria, manexa datos, manexa conta de resultados, sabe perfectamente de ingresos e de gastos. Señora Castro, por favor, sabe perfectamente que a aplicación das medidas que vostede nos pide nos impostos locales a un negocio non lle suponen 200 euros o ano. O ano. De verdad que con eso resolvemos o problema do Grove e da hostelería do Grove. E cando o Grove quede sin ingresos e os hosteleiros sigan co mesmo problema, a que porta chamamos? A ver, a que porta chamamos?
De verdad que non acaban de entender que a Xunta de Galicia ten unha competencia? De verdad que non acaban de entender que ten 660 millóns de euros a maiores do que viña tendo para isto precisamente? De verdad que non entenden iso? E, por certo, non entenden que o Concello do Grove non ten ni un solo céntimo a maiores do que temos nos ingresos corrientes. De verdad que non entenden iso? É tan complexo entender esta situación. De verdad que é tan difícil. E miren, o lixo, vamos a facer unha revisión, porque sí é certo que xa viñamos detectando desde fai tempo que se aplica o recibo do lixo a determinados negocios que non xeneran lixo e, polo tanto, hai que ser xustos. E en esa modificación seguramente teremos que variar os tramos de cobro do lixo. Para qué? Porque sí que no Grove, non pola pandemia, xa antes, ti podes quedar exento de pagar a tarifa do lixo, sempre cando te des de baixa na actividade en facenda. Por certo, non sei se o sabían, moitos negocios de hostelería en uns meses de inverno se dan de baixa en facenda e, polo tanto, non pagan nin agua, nin saneamento, nin lixo. Primer punto. Segundo punto, agua e saneamento, dicía o señor Outeiro. Oye, a agua e saneamento se paga un mínimo, mínimo, mínimo. A partir de aí, consumes, pagas, non consumes, non pagas. Polo tanto, se non tes actividade, non pagas. Tercer punto, as terrazas. Solo cobramos xullo e agosto. E, por certo, dixémoslo a todos os hosteleiros, en base a un informe que tiña feito Tesorería, que non podíamos bonificar e eximir do pago das terrazas. E o comunicamos personalmente a todas as locales que tiveron terraza e ninguén se opuxo. Bueno, si, un, que ainda sigue protestando hoxe. O resto, todos estaban informados de que tían que pagar e ningún se opuxo. E, por certo, todas as terrazas que solicitaron e toda a ampliación de terrazas que solicitaron se lles foron concedidas. Polo tanto, en ese sentido, non. E a mí non me vale o que me digan vostedes. O que me valen, o que me di a hostelería. E, por certo, aquí, queixa xa lle digo, ninguna. Ninguna. Por tanto, por aí non vayan. E isto se resume precisamente no que acabo de dicir ao principio. Presentar unha moción para requerir, e a moción anterior do Partido Popular non estamos de acordo no punto 3, e como dixen antes, tampouco estamos de acordo no reparto do Fondo de Cooperación, para nada. Eu esa parte do 20% dos concellos para aportar cartos de un fondo que non sei de canto é, e ainda por riba sabendo que non temos fondos para aplicar, pois como comprenderán non podo estar de acordo. Por iso non estou de acordo na esencia da moción do Partido Popular. En definitiva, esta é a moción que presenta o Partido Socialista. Se consideran ben apoiala, pois agradecidos, e se non, pois tamén é bo que den explicación. Se a explicación é como votan en contra dunha moción que simplemente pide que a Xunta de Galicia aplique ao sector turístico e aos sectores económicos perxudicados os fondos extraordinarios que acaba de recibir de Europa e do Goberno de Madrid por valor de 660 millóns de euros. É moi sinxelo e moi simple. Pero, bueno, vexo que non son capaz de explicarme, polo tanto, me dou conta de que non acaban de entender. Rematamos o debate desta moción presentada polo Grupo Socialista, procedemos á súa votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Ben, agora quedan apenas 30 minutos de pleno e ainda quedan varias mocións. Me preguntaba o señor Otero o orden. A verdad, tantas se presentaron ás veces continuamente que teño que reconocer que perdí un pouco o orden de entrada, pero ahora mismo, como lles decía, hai algunhas que, máis que mocións, consideramos que son rogos. A nosa intención é intentar en esta media hora debatir dúas, realmente son tres. Entendemos que dúas porque o BNG Esquerda Unida na moción de pedir a vacina para as traballadoras do SAF é a mesma que presenta a Esquerda Unida, polo tanto, vámolas, se non vos importa, tratar conxuntamente. Sí, bueno, eu falei co compañeiro, en principio, unifícome a moción, ou únome a moción xa do BNG, retiramos a nosa, e facemos a proposta de que vaya como conxunta a que presenta xa o BNG. O sea, que a moción do BNG pasa a ser a moción conxunta de Esquerda Unida BNG. Sí, creo que é certo desa maneira. Pois con esta emenda así acordamos. Polo tanto, eu propoño, se nos dera tempo,
tratar esta e tratar a moción conxunta de PP, Esquerda Unida e BNG para a mellora das súas instalacións deportivas do pádel. Porque creo que é o que nos vai a dar tempo. E as outras, creo que son rogos, a outra é unha declaración institucional, e, bueno, se non dá tempo hoxe, pois a trataríamos en outro pleno. De acordo, pois pasamos entón a moción conxunta Esquerda Unida e BNG para que as traballadoras e traballadores do SAF, Servicio de Axuda no Fogar, entren no programa de vacinación prioritario. Votamos a urxencia, votos a favor. Unanimidade, sí. Unanimidade, e polo tanto, quen defende? O señor Outeiro. Sí? Vale, señor Outeiro, ten a palabra. Sí, boas. Entón, para non devorarnos moito, a parte expositiva, tanto a de Esquerda Unida como a do BNG, pois foi comunicada aos medios, foi comunicada aos voceiros, incluso nas redes sociais. Por lo tanto, paso xa a parte do acordo e así, pois, aceleramos un pouco o asunto, porque espero que saia por unanimidade e que apenas teña que haber debate. Digo o título nada máis, que entón sería moción conxunta do BNG e Esquerda Unida para a solicitude de que as traballadoras e traballadores do SAF, do Servicio de Axuda no Fogar, entren no programa de vacinación prioritario, e o acordo sería pois instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade que as traballadoras e traballadores do Servicio de Axuda no Fogar, SAF, entren no programa de vacinación prioritario e sexan vacinadas de inmediato. Só comentar que ben, que foi prácticamente presentado ao unísono polos dous grupos políticos, e que o que está saindo nos parece increíble de que se este vacinando xente que non está cara ao público, que se está colando, que se están facendo tratos de favor, que se están facendo favoritismos e cousas extrañísimas co tema das vacinas. Isto debemos de estar dando unha imaxe internacionalmente e diante dos países europeos de república bananera. Por lo tanto, requerir da Consellería de Sanidade que sea seria e que vacine a xente por prioridade real, non por amiguismos, nin enchufismos, nin cousas extrañas como están saindo, non só aquí, sino incluso en outras partes do Estado. E estes traballadores e traballadoras que recorren domicilios para atender a persoas con discapacidades, con problemas, con xente encamada, con xente con enfermidades complicadas, pois terían que estar pois vacinadas en canto antes para impedir que a enfermidade do COVID pois poida golpear en xente que non está no maior estado de saúde para pelexar contra ele. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Intervención, señor Otero. Sí, nada, bueno, comparto o 100% todo exposto polo compañeiro de BNG, pois o mesmo xa presentamos na mesma moción. Creemos que as compañeiras do SAF son persoas que están nunha situación de risco ao estar visitando domicilios continuos e incluso poñendo en risco, se son transmisoras do virus, a xente máis vulnerable que hai. Entón, creemos que ten que ser xa, como di a moción, inmediata a súa vacinación para procurar reducir ese risco para elas e para os usuarios. Nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Sí, pola nosa banda decir que tamén imos apoiar isto. A verdade é que cando nos presentaron nos sorprendeu, porque en realidade, bueno, teña entendido que a Xunta de Galicia tiña 3 grupos de acción prioritaria, que era o grupo 1 o das traballadores e usuarios das residencias sociosanitarias, o grupo 2 era o persoal sanitario de primeira liña e o grupo 3 era outro persoal sanitario e sociosanitario que no que se inclúen a esta xente. Polo tanto, obviamente están recollidos e bueno, a necesidade lóxicamente é imperiosa porque efectivamente teñen tamén esa necesidade por estar en contacto con toda
toda a xente coa que están. Nada máis, o noso apoio e moitas gracias. Moitas gracias, señor Parada. Nada, por suposto, estamos de acordo. Durante o Nadal xa nos puxemos en contacto tamén desde o grupo de goberno con Atendo, porque estábamos preocupados cando iba a entrar estas traballadoras que consideramos tamén como nosas do Concello na vacinación, e que estábamos interesados en facer presión para que se vacinaran canto antes. A verdade é que eles puxeron en contacto coa Xunta, porque traballan en varios concellos, e, bueno, a resposta que do a Xunta é que, como dixo a señora Castro, estaban no tercer grupo deste primer nivel de vacunación, e a nós o que nos dixeron é que empezaban a vacinar a mediados de febreiro. Entón, bueno, deixamos tamén pasar uns días a ver se era así. Hoxe confirmoume, iba a vir a moción, entón volvín a falar coa coordinadora de Atendo e dixeronos que sí, que lle confirmaron que a mediados de febreiro entraba. Canto antes poidan entrar este grupo a vacinarse, desde logo vai ser mellor para todos, tanto para as familias como para elas, e por suposto estamos de acordo en apoiar esta moción. De acordo. Señor Outeiro, que é o poñente, a intervención para rematar e votamos. Sí, pois nada, agradecer primeiramente aos compañeros de Esquerda Unida e ao resto dos grupos por o apoio, e a verdade é que decir que despois de estar vendo que só na área sanitaria de Pontevedra parece que hai 200 persoas vacinadas que non lle correspondía por prioridade e por exposición, e que hai outra moita xente que está exposta e que nos falen que aínda teñen que esperar hasta mediados de febreiro, pois a verdade é que nos parece insuficiente. Por lo tanto, que sirva esta moción para que canto antes adelante eso e máis inmediato sexa, pois moito mellor. Nada máis, e moitas gracias a todos os grupos. Gracias. Votamos entonces. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Ben, pasamos entonces a continuación. Advirto, ainda que no ordenador me pon 23:41, no móvil me pon 23:45, quedan 15 minutos para debatir a seguinte moción, que é a moción conxunta do PP Esquerda Unida BNG para a mellora do uso das instalacións deportivas municipais de pádel do Concello do Grove. Como sempre, votamos a urxencia. Votos a favor? De xeito unánime queda aprobada, se incorpora. Quen vai a defender esta moción conxunta? Señora Castro. Ben, moitas gracias. Se lle parece, paso directamente á lectura dos puntos de acordo, porque non fixemos outra cousa, tanto o PP como a Esquerda Unida e BNG, que presentamos esta moción de xeito unificado, non fixemos outra cousa máis que incluir íntegramente o comunicado que se fixo por parte do Club de Pádel, e paso a dar lectura aos puntos de acordo. En destituir e desautorizar de inmediato ao actual concelleiro de Deportes na continuidade na xestión das instalacións municipais de pádel, pasando a mesma ao alcalde ou outro concelleiro ou concelleira en quen delegue. Punto número 2. Establecer e aprobar unha normativa consensuada, clara e concisa por parte do Pleno para o uso igualitario, transparente e xusto destas instalacións por parte dos usuarios e usuarias. Punto número 3. Clarificar especialmente a aplicación de tarifas aos usuarios individuais, grupos, familias, equipas e clubs coas pertinentes exencións, bonificacións e formas de efectuar o pago para facilitar o disfrute universal das instalacións. E punto número 4. Que sexa convocada a praza estrutural de encargado da instalación deportiva municipal de pádel, cumprindo coas premisas constitucionais de publicidade, igualdade, mérito e capacidade. Ben, pola nosa banda, o único que fixemos aquí, os tres grupos, foi ser a voz dun clube que presenta unha queixa e que leva moito tempo arrastrando esta situación
e sobre todo que fundamentalmente condena é a actitude por parte do concelleiro de Deportes, a cal condenamos nós tamén e que dende logo non nos parece de recibo, porque nós estamos aquí como concelleiros para servir a cidadanía que nos vote ou que non nos vote. Por lo tanto, se lle acusa, digamos, de non atender a razóns, de non dar ningún tipo de explicacións as necesidades que teñen neste caso o clube e, sobre todo, da actitude despótica e prepotente coa que ven tratando con eles, cousa que, dende logo, non nos parece de recibo, porque xa digo que nós estamos aquí para atender a nosa veciñanza. Entón, a verdade é que non se pode entender que vostedes, cando agora mesmo o clube de pádel ten 4 equipos, non se pode entender que cando tiñan 2 equipos vostedes lle daban 2 días, 1 hora e media de uso, cando tiveron 3 equipos lle cederon outro día máis, lle cederon 3 días, e agora que teñen 4 equipos lle digan que se organicen como poidan. Non entendemos esta postura que non a entende ninguén. Entón, lóxicamente, vostedes o que teñen é que adaptarse ás necesidades neste caso. E hai unha cousa que non acaban de ter clara, é que o Concello do Grove non está aquí para gañar cartos, nin como unha empresa, como é que tal que parece que vostedes están actuando, porque a xente do grupo non lle está pedindo que lle saia gratis, que encima pagando e nin siquiera lle deixan a opción de usar esas pistas. Condenan principalmente a actitude coa que son tratados. E, obviamente, que non entende ninguén, o sea, que eles se teñan que estar organizando entre sí cos poucos días que lle ceden. Cando resulta que o 90% dos usuarios desas pistas son a xente do clube. Entón, se o resto dos clubes teñen digamos, a posibilidade de usar as instalacións públicas, non entendemos por que, aínda pagando, non se lle deixa esa opción. E saben vostedes que o feito de ter un clube, neste caso, para que poida sair gratuitamente esas pistas, necesitan ter deporte base, é unha das condicións que é o que queren o clube neste caso crear, e alguén lle dixo que eso é ilegal e que eso tampouco nos cabe na cabeza en realidade, e non entendemos por que non se lle deixa. Igual que tampouco entendemos por que non se deixa que para entrenamientos poidan estar os entrenadores pertinentes para poder levar a cabo esos entrenamentos. O sea, hai unha serie de cousas que son incomprensibles e que a quen se lle explique non entenden, me entende? E vostedes o que non fixeron en ningún momento é sentarse con eles. Sí, se sentaron, pero por un oído lle entrou e por outro lle saiu todas as cousas que lle puxeron sobre a mesa. E a vista está que hai unha desgana e un cabreo generalizado por parte deste clube que non o entende ninguén, como lle repito. E, sobre todo, a discriminación que se lle fai ao cuarto equipo, neste caso o equipo femenino, e o concelleiro de Deportes ten a iluminación de decir organizadevos como queirades. Cando resulta que hai horas pola mañán libres, horas pola tarde libres, non o entenden. Xa o explicarán vostedes. Neste caso, o tema dos bonos, por exemplo, tamén está xerando un traballo, o sea, un problema bastante grande, porque parten da base de que fixeron unha, como lle digo, unha aplicación que non é normal, que o único que dá son problemas e que fan inventos, e o que terán é que sentarse, consensuar coa xente que o usa a necesidade desto. Non é que vostedes ordenen e manden e dispoñan o que lles parece. Terán que sentarse coa xente que realmente está usando esas instalacións para consensuar, digamos, o funcionamento desta actividade. E tampouco hai ningunha normativa, neste caso, aquí é a libre elección do señor concelleiro de Deportes, e iso é o que non compartimos nin entendemos. Nada máis polo de agora. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Meis. Boas noites. Escoitaseme? Sí. Sí. A ver, de primeiro... Perdone un momentiño. O resto dos equipos non poden facer intervencións? Solamente ten que ser unha persoa a que... No, pide a palabra, señor Meis, despois do
Vale. Otero e eu mismo tamén falarei. Nos quedan 10 minutos, a ver se dá para todo isto. Pero cantos van a intervenir dos do PSOE, pregunto? O membro do goberno ao que el acudides e eu como voceiro do Grupo Socialista. Ajá. Señor Meis. Sí. Podo ahora? Sí. Boas noites a todos. De principio, me parece un pouco increíble que os tres partidos da oposición que estaban en contra destas... Xa o dixen unha vez, pero volvo a repetir, que estaban en contra das pistas de pádel, agora o defendan con este ímpetu. Pero antes de levar unha moción, podíanme preguntar se era verdad ou non era verdad, porque moitos dos puntos que se levan aquí non son verdad. E vou empezar. Do primeiro, se fala do desprecio que ten a Consellería de Deportes co Club de Pádel. Ningún. Todas as cousas, todas as ideas que tuveron o equipo de pádel, a Consellería, en este caso a min, se fixeron. Pediron uns vestuarios novos, se fixeron uns vestuarios novos valorados en 40 e pico de mil euros para que non coincidiran cos outros clubs que estaban entrenando no pabellón. Pediron unha jaula para poder guardar o material, para poder ter unha máquina de refrescos para meter as aguas e todo o seu material se fixo. Todas as cousas que me pedían o club de pádel se estuvo facendo, como as negociacións dos horarios. Bueno, sigo dicindo. Punto número 2, se fala do incremento do pádel, que está en aumento, que son sobre un 90%, como dixo a señora Castro, da xente do Grove. Home, non sei de que forma poden valorar, pero o que sí que lle digo eu que máis dun 10% está practicando pádel e non está no club. Eso yo aseguro eu, máis dun 10%. Punto número 3. Se fala de que o club desexa saber cal é o motivo por que o Concello nes nega ao equipo femenino as horas. Se fala de discriminación. Mentira. De principio, o anterior, o que está ahora mismo, un presidente que leva escasos 3 meses, que solo tuve unha reunión con él, non ven nadie máis do club, con él, unha reunión de 15 minutos, donde eu lle expliquei co anterior presidente, primeiro se lle deixaba un día, dos que pedían eles para adestrar. Despois pidieron 2 días o Concello porque se incrementou máis xente, foi aumentando a xente e deixouseñe 2 días. E o ano pasado, nunha das últimas reunións que viñeron ao Club de Pádel, pedían 3 porque había moitísimas rapazas e que para este ano iban a haber 2 equipos apuntados. Entón eu dixen, non hai ningún problema. 3 días? Pois 3 días, puxeron eles martes, miércoles e xoves. Eu non son quen para decir entrenan as mulleres, entrenan os homes. Deixaseñe 3 días para o club. Se hai algunha discriminación, sabedes de quen está facendo? O club. Por separar entre homes e mulleres. Aquí o Concello se lle deixa 3 días para entrenar. Igual que se lle fai ao baloncesto, ao balonmano, ao fútbol e a todos. Deixase unhas horas, uns días, e son eles quenes teñen que facer o reparto. E o Concello lles deixa 3 días da semana, máis os sábados e os domingos pola tarde, sin pagar, para o club. O sea, que dos 7 días son 5 os que se lle deixan, nas mellores horas. E como comprenderán, a xente que non está no club terá que ter tamén o seu dereito para poder reservar algunha pista. Ou non? Porque se calquera de vos queredes ir a xogar un día ao pádel, pois teremos que ter tamén, as pistas son municipales, teremos que ter tamén o noso dereito en poder reservalas. Sí ou non? Creo que todos estamos de acordo en eso. Claro, agora piden o lunes, e que quedaría o xoves? Eu dixenlle xa o ano pasado, ten que haber 2 días mínimo para que a xente que non está no club teña o seu dereito a poder xogar. E así foi. Bueno, punto número 4. Se fala que o Concello non permite a entrada aos adestradores e os capitáns ou adestradores. É a primeira noticia que teño. A primeira. Porque isto acaba de entrar fai escasos 3 días, de que teñen que ser en grupos de 4 máis o adestrador. E a primeira noticia que teño que lle prohibimos entrar aos adestradores. Pero de onde quitaron eso? Cando eu, a reunión que tuve co presidente, foi a semana pasada, que ainda non estaba isto, o dos grupos. Outro punto xa,
que isto non é verdad. Igual que en todos os equipos se deixan facer grupos de 4 e máis o adestrador, quen son eu para prohibir o adestrar entrar o entrenador? Ningún. Punto número 5. Se fala da masificación que sufrimos como club por parte da marxinación, perdón, que sufrimos como club, no club por parte deste Concello. Igual que o punto número 1. Desprecio e marxinación. Que me digan cal. Porque eu non sei cal é o desprecio e a marxinación que estamos facendo. Non sei. Se hai marxinación, desde o club non é, ou desde o Concello non é, perdón. Desde o Concello non é. Punto 6. Se fala do deporte base, que o Concello nos dixo de que é ilegal por parte do club pretender crear deporte base. Si nós o primeiro que defendemos é o deporte base. Xa se ven nos campamentos deportivos. No campamento deste verán iba a estar, nos campamentos que hubo, este verán non hubo, pero no anterior había pádel. E nós estamos promovendo desde o Concello o deporte do pádel. Estamos creando clases de pádel. Como vamos a prohibirne o que sí que lle dixemos, o que sí que lle dixen esta técnica de deportes diante, que non vamos a quitar horas dos nosos entrenamientos, dos nosos cursos municipales para darño a eles. Si teñen que ser nas súas horas. E non poden cobrar. Foi o que lle dixen eu. Nunha instalación municipal, vos non podedes cobrar, ten que ser gratuito. Eu foi o que lle dixen. En ningún momento lle prohibín. Quen son eu para prohibirne que entrenen ao deporte base? Si o primeiro que nos estamos de acordo, que tiñen que ser deporte base. Entonces, non sei de onde quitan isto. E 7. Se fala do cambio a peor das condicións das instalacións por falta de monitores, por horas de clase, mantemento das pistas e os cambios da APP de reservas, como dixo a señora Castro. Mira, a APP, que é onde se fan as reservas, tiñamos, estes outros anos, tiñamos contratada unha empresa de Barcelona, que ao mes tiñamos que pagar sobre 87 euros ao mes, 82 ou 87, non me acordo ahora mismo. Pero por cada movimiento que facíamos, por cada reserva ou por cada movimiento, levaban un porcentaje. Ao final do ano, estaban cobrando a empresa sobre uns 2.000 e pico, 3.000. O informático do Concello me propuxo facer unha aplicación, o informático do Concello do Grove. E fixe unha aplicación que nos costou 2.000 e pouco de euros, pero é nosa, non temos que pagar nada máis. E a aplicación está moi ben, moi ben. Que ten algún fallo, a corregimos nós, non hai ningún problema. Cal é o problema que puxeron agora? Cal é por que se queixaron? Porque na anterior, nesta mesma aplicación do Concello, se podían reservar, con unha tarjeta podía reservar as pistas que quixeran. Entón, tuvemos queixas do club, do mismo club e máis de outra xente, dicindo de que había personas, 2 ou 3 personas que reservaban todas as pistas e que tiñamos que facer como en outros sitios, como Sanxenxo, en Cambados, en Villagarcía e todo. Que cada persona coa súa reserva, hasta que xogue coa súa reserva, non pode volver a facer outra reserva. Eso foi o que se fixo. Eso foi o que se cambiou. Que me parezca mal a algúns, pois o sinto moito. Pero, da outra forma, unha persona reservaba 5 pistas e 2 ou 3 días as 3 pistas en 4 horas. E agora non pode reservar, só pode reservar unha e non pode reservar outra hasta que xogues. Como é en todas as pistas. En todas. Entonces, non sei cal é o desprecio do Concello hacia o club, cando ni estuvo axudando en todo. Eu, a única reunión que tuve con este presidente novo foi a semana pasada. Unha reunión. Unha. E con el. E me parece increíble, porque saleu da reunión, en ningún momento me dixo nada desto, das maiorías dos puntos, nada. E me parece increíble que, polo menos, os grupos de oposición falaron conmigo para ver si isto é verdad ou non é verdad. Pero, bueno, nada máis. Desde o Concello, creo que xa me respostei a todas as preguntas. Sí, e eu teño que completar, porque isto tampouco é unha moción, porque desde logo nos acordos destituir e desautorizar de inmediato o actual concelleiro de Deportes na continuidade da xestión, decirlles que destituir a calquer concelleiro non é competencia do Pleno, é única e exclusivamente competencia do alcalde. Por lo tanto, me toca falar. Primeiro,
eu lle dou a opción agora aos tres grupos que presentan esta vergoña que a retiren. Porque están cometendo un erro que non se imaginan cal é. Que a retiren. Segundo punto, están, como lle acaba de explicar rigurosamente o concelleiro de Deportes, están facendo caso de unha persona con unha reunión e por un comunicado de prensa. Este é o rigor da oposición do Concello do Grove. E se atreven a pedir en esa moción a destitución e desautorizar o concelleiro competente. Lamentable. Saben por que poden traer esta moción a este pleno? Saben? Porque hai pistas de pádel. Se non houbera pistas de pádel, non había esta moción. Saben por que hai pistas de pádel no Concello do Grove? Básicamente por dúas razóns. Primeira, porque o goberno, que casi somos os mesmos, e no mandato anterior, primeiro, non lle fixemos caso nin a Esquerda Unida, nin ao Partido Popular, nin ao BNG, que o único que se fixeron foi opoñerse de fronte ás pistas de pádel, total e absolutamente, e defendían o que había o anterior concelleiro aquela proposta, que había de Ximnasio. E en pádel, non, totalmente en contra. E saben por que hai pistas de pádel? A pesar da oposición destes tres grupos. Porque hubo un concelleiro de Deportes que propuxo esa idea, nos convenceu a todos e tuvo a valentía de sacala adiante. E ese concelleiro é o actual titular do Concelleiro de Deportes. Polo tanto, nin destitución ni desautorización, aprobación, apoio, aplauso e total confianza. E as decisións que tome o concelleiro de Deportes por este alcalde, este goberno, están ben feitas, porque nos ten demostrado en estes últimos anos que o mellor concelleiro que tuvo este concello, concelleiro de Deportes, e sabe moi ben do que fala cando fala do deporte. Polo tanto, insisto, o mellor que podían facer é retirar isto, que nin moción vou a calificar. Retirar isto. Parece lamentable que tres grupos políticos, por unha reunión co presidente dun club que lles traslada a súa versión, presenten isto. É lamentable, por favor. Esperaba, sinceramente, coñecendo como nos coñecemos xa despois deste tempo, un pouco máis de categoría, un pouco máis de rigor e un pouco máis de obxectividade, que é o que se reclama aos que estamos exercendo a vida política. Lamentable, de verdad. Isto é lamentable pola vosa parte. E permitídeme que vos tutee e nunca o fago, pero é tan baixo que acabades de facer que vos teño que tutear. Lamentable. Lamentable. Que tres grupos políticos se unan para facer isto. Lamentable. Apoio total e absoluto. Por certo, a organización das instalacións deportivas lle corresponde ao goberno, non ao pleno, ao goberno. E que pasa se mañán aparece outro club de pádel? E nos piden máis días e máis horas. Temos que multiplicar por 6 ou por 7 as pistas de pádel. Pero estamos todos locos ou estamos locos? Pero de verdad que vostedes respaldan, están convencidos do que acaban de presentar? Porque me parece que nin o leíron, ni se deron conta do que hai. É lamentable. Igual que pasa, como lles dixo o concelleiro de Deportes, e moitos de vostedes o saben, cando un club ten unhas horas, ten que organizar esas horas en base aos equipos que ten, sexan masculinos, femeninos, alevíns, junior, senior, infantil ou de calquer categoría. E iso é o que se lle reclama ao club de pádel. Señor, teñen moitos federados, teñen moitos clubes, mellor para vostedes, pero as horas que poden dispoñer son estas. Por certo, 5 días de 7. Ningún outro club ten tanto, home. E que temos que facer? Unha pista de pádel para cada equipo? Unha pista de pádel para cada 4 xogadores? Que temos que facer? 200 pistas de pádel. Por certo, pistas de pádel municipales que creo que en Galicia cóntanse cos dedos dunha man, as municipales. Donde entrenaban antes este club? Canto pagaban antes por ir a pistas privadas? Sinceramente, Esquerda Unida, Partido Popular e BNG, eu espero algo máis de vos. E o que espero é que retiredes isto. Isto, de verdad, non está ao nivel do que a xente espera de tres grupos políticos. Lamentable. E ora pasa o tempo,
Señor secretario, non sei se temos que cortar ou seguimos. Sí, por favor, no, ir rematando de acordo co principio de unidade de acto. Debemos rematar, pasan uns 5 minutos. Pois Se nada, queredes deliberar e votar rapidamente, podemos votar e damos por concluída a sesión. En Pois todo nada. caso, tamén debo puntualizar que o primeiro punto e o cuarto non é competencia do Pleno da Corporación, senón son competencias sobre da Alcaldía ou da Xunta de Goberno, tanto a organización respecto das áreas delegadas dos concelleiros como a convocatoria de plazas para instalacións deportivas. Os demais puntos podemos entender que son declaracións institucionais. Gracias. pois entonces quedan o señor Otero e o señor Outeiro, que como presentan conxuntamente queren intervir. Pídolles brevedade e procederemos a votar porque non temos moito máis tempo. Señor Otero. Ben, bueno, pareceme lamentable que pense vostede o que digo que acaba de dicir. Comezo, non vou a creer na palabra do concelleiro de Deportes, porque, mire, primeiro, isto non é a raíz dunha nota de prensa, é a raíz dunha reunión que, cando menos, Esquerda Unida mantivo co Club de Pádel, non só co presidente, sino con parte directiva, o mesmo que lle pasou ao Benegamas e ao PP. E refírmase todo o que sale na nota de prensa. E por eso decidimos isto. Pero que é máis? Eu levo unha semana mantendo reunión con outros clubes deportivos. E ningún deses outros clubes me fala ben das súas actitudes, falanos de desprecio e incluso de burlas hacia a súa directiva. Autoritarismo, como se mandara, vostede na concellería mandara, me refiero, nos pabellóns, incluso, nos campos de fútbol ou nas pistas de pádel, fora vostede o mandamais e non o concelleiro. Non busca axuda, o sea, non lle dá axuda aos deportistas ou aos clubs para desenrolar a súa actividade. O único que fai é poñer impedimentos para que fagan a súa actividade, sobre todo nesta situación na que podían estar abertas as pistas porque a Xunta o permitía, e vostede mantiñas pechadas cando os clubs estaban cumplindo rigurosamente os protocolos COVID que se lle exigían dentro do Concello, desde a Federación, e incluso estaban mellorando esos protocolos. E aquí impidíaselle utilizar as pistas deportivas e competir neste Concello, obrigándolle a ir a competir fora do Concello. Despois, sí, vostede foi o promotor das pistas de pádel, e nós non nos supuxemos ás pistas de pádel. Mentira, eso é mentira que nos supuxéramos. Nós puxemos en dúbida que houbera esa afección ás pistas de pádel, e demostrósenos que había unha afección adiante. Non nos puxamos nunca a construcción das pistas de pádel. Só puxamos en dúbida. Convencéusenos, benvidas. Maravilloso. De feito, vostedes foron os que fixeron malas cousas. Dixeron que non iban a cobrar polo uso das pistas de pádel mentre non houbera ordenanza. Mentre non houbera ordenanza. E hubo unha ordenanza e cobraron antes de tempo. E despois acabaron cobrando máis aos usuarios. Eso foi o que fixeron vostedes ao principio. Eso foi o que pasou. Eu fago unha pregunta. Cal é o fondo, cal é o modelo que quere de pistas de pádel? Porque parece que é un modelo que pasí, o sea, seu. Eu mando, eu dirijo, eu digo quen pode entrenar, quen non pode entrenar. Porque o que estamos vendo é que se le está poñendo impedimentos a calquera xogador para usar as pistas de pádel. Trabas continuas para que coste alquilar unha pista e poder xogar. E, como lle digo, o primeiro punto da institución é que eu casi a pediría para a totalidade da concellería, porque o que nos están demostrando os clubs é que está poñendo impedimentos continuos para desenrolar a súa actividade. Nada máis. Ben, señor Outeiro, brevedade, por favor. Sí. Escoítaseme, non? Sí. Vale, eu, en primeiro lugar, teño que acusalos de mentirosos. De mentirosos, porque acaban de facer afirmacións mentirosas. O BNG apoiou a construción das pistas de pádel porque, como ben sabe vostede, iba nun lote e unido ao ascensor do Concello, vale? Para poder acceder a unhas subvencións por mobilidade e por accesibilidade. Por lo tanto, quero que retiren a mentira que verteron sobre nós. Nós, con noso apoio, apoiamos o orzamento e a partida para construir as pistas de pádel e o ascensor novo que ten o Concello, que non tiña ascensor.
Por lo tanto, exixo primeiro que retire eso. Despois continuo falando. Ou acaba ou votamos. Estoulle dicindo que Ou acaba ou votamos. Vale, pois vexo que é vostede un déspota e cando se lle di a verdade, pois non é o suficientemente honesto e sabio como para recoñecelo. Moi ben. Pistas de pádel. A nós avísanos uns usuarios alertados por como se está levando a xestión de esas pistas de pádel. Nos recurrimos á documentación publicada no BOP polo Concello, documentación errática que foi cambiando, donde saen as tarifas tanto por as clases como por o uso das pistas, donde se fala, por exemplo, que se pode pagar con TPV, o pago das clases de pádel farase un carácter previo á prestación de actividade nas propias instalacións das pistas de pádel mediante TPV. Se nos fala de que hai ainda cousas por definir que estamos esperando que se publiquen. Se nos fala de que aquí se están dando ordes de uso por vía telefónica, por vía WhatsApp, cando os administrados e a administración teñen que ser claros, ter unha normativa na que se basen para que todo o mundo este en igualdade de condicións e que non haxa favoritismos nin que un concelleiro de ordes de ningún tipo a como se ten que usar unha ou outra instalación sin basarse en ninguna normativa. Nos din que hai escritos presentados no Concello de hai meses que non se contestan. Nos din que efectivamente se usa unha aplicación que é errática, que cambia, que non lle permite ás familias pois facer reservas para poder xogar en familia, sino que unha vez que entra un membro, pois se lle anula a posibilidade de reserva hasta que xoguen, ao mellor poden botar máis dunha semana sin poder volver a planificar e a reservar. Nos falan de que hai unha serie de disfuncionalidades que fixo que este colectivo pois non aturara máis, vendo que non tiña resposta por parte do goberno, que nada máis que tiña despotismo, arbitrariedade e incluso fálanse por certas persoas de malos modos, subidas de voz, de tono, etcétera, etcétera. Fálasenos, bueno, tamén hai que afirmar unha cousa, o pádel no Grove non inventaron esas pistas, porque no Grove xa se xogaba o pádel antes, había instalacións na Toxa, que creo que aínda deben de estar en uso, e incluso na parroquia de San Vicente hai tamén instalacións de pádel. Por lo tanto, non foron vostedes os que inventaron o pádel no Grove nin no mundo. Por lo tanto, nos vendo que unha parte dese colectivo saeu aos medios e ás redes con un comunicado e que este goberno non contestou en ningún momento, e tendo nos reunións con varias persoas e oindo voces dispares que todas nos viñan dicindo mismo, pois nos parece que esa xente é digna de credibilidade, por lo tanto, é digna de defendela. De todas formas, xa que aducen os 4 puntos que se piden na moción, pois, efectivamente, son accións que ten que facer o goberno, como a toda moción. En todas as mocións, o que se fai é exhortar ao goberno para que tome esas decisións. Pero non é certo que por vía moción se poida ni siquiera tocar o orzamento. ¿Sí? Por lo que teño entendido. Por lo tanto, sempre despois a moción é unha declaración de intencións, é unha exhortación a ese goberno, e ese goberno, despois, nos seus tempos e coas súas formas, pois, irá tomando decisións. Como se fai sempre. E como fan as múltiples mocións que están dormidas polos caixóns e que nadie cumple. Porque, por certo, o outro día creo que se aprobou unha moción para crear unha comisión contra os ocupas, co voto de calidade do señor alcalde. Non sei se esa comisión xa se está reunindo ou está facendo algo, porque problemas de certas ocupacións sí que hai.
sí que hai, porque sí que nos chegaron a nós cousas puntuales, cousas reducidas, cousas que apenas causan alarma no entorno máis próximo, pero sí que hai. Por lo tanto, que nos diga que isto é unha vergoña, non, isto é que tres grupos políticos, despois de cerciorarnos, despois de falar con xente, despois de ver unha Vaya publicación rematando, señor Outeiro, que nos de queda tempo. xornais, falar con persoas, lle damos credibilidade. E cando o goberno non desminteu eso, polo tanto, credibilidade. Moción, polo tanto, 4 puntos nos que se exhorta o goberno. Dígame vostede con que é o que é tan imposible de cumplir en eso. Si este concelleiro actual está directamente enfrentado coa maior parte da xente que usa unha instalación, pois non lle costa nada ao señor alcalde retiralo de aí, porque Vaya parece rematando, señor que él é Outeiro. o problema. Parece que él é o problema ou o causante do problema. Vaya rematando. Vale. E no asunto da instalación, claro, a instalación ten que ter un encargado tanto de mantemento como, pois, abrir as portas, coidar as instalacións, coidar de que se cumplan os turnos, etc. Queremos saber como se fai a elección de esas persoas. E, constitucionalmente, toda a administración debe de tentar contratar as persoas que van a cobrar do servizo público, pois con publicidade, mérito e capacidade, e igualdade. Por lo tanto, eso, pois tamén nos parece que o mellor non se fixo da mellor xeito posible. Así que Hai que rematar xa, señor é unha Outeiro. vergoña cando Hai que rematar. estamos, bueno, vale, hai que rematar, pero digo que cando estamos simplemente facendo que intentar que se mellore o funcionamento dunha instalación municipal donde, xa lle digo, o BNG votou a favor. E é mentira o que dixeron de que nós non queremos apoiar o pádel. Eso é unha mentira e pido públicamente que rectifiquen eso. Vale, ben. Insisto, o concelleiro non se vai a desinstituir porque a competencia do alcalde ten toda a confianza desta alcaldía e vai a seguir polo menos mentras eu sexa alcalde. Votos a favor da moción? 6, no, 7. Non se oye al secretario. De todas formas, que na leo follela tiña que ver. Vale. Votos en contra? Activa el micro, secretario. Sí, 8 votos se non contei mal. 1, 2, 3, 7, 8, 9 votos. 9 votos do grupo do Partido Socialista. No, 10. Juan, levanta a man. Juan, vale, Juan aí, perdón. 10. Entonces 10 votos. 10 e 7 a favor. Sí, Por tanto, correcto. queda rexeitada. Non habendo máis tempo e máis opción, levantamos a sesión. Gracias. Boa noite.